día a todas e a todos. Vamos a dar comezo á sesión plenaria do Concello Pleno co punto número 1, que é a aprobación. Se procede ata a sesión anterior, ordinaria do día 25/6/2026. Non sei se queren comentar algo ao respecto. Votamos. Algún voto en contra? A ver. Indicar que hai unha subsanción de erro material por omisión no punto 4 da aprobación definitiva da ordenanza fiscal número 13 reguladora da tasa de utilización e instalación deportivas municipales na páxina 36 da acta no apartado G, estadio municipal no punto 28, pistas atletismo, código 28.1.2, omítese por erro o importe de 1,5, quedaría do seguinte xeito, 28.1.2, campus e ou actividades similares para tempadas de vacacións escolares, verán, Nadal, Semana Santa, para o fomento do deporte e conciliación familiar, euros/hora 1,5. Isto xa queda subsanado no documento da acta, vale? Algúnha intervención? Votamos entón. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é número 2, proposta de aprobación da incorporación ao inventario municipal de vías do tramo denominado NAR 2451, antigo S58, sito no lugar de Pradedo, Chousa Sobal. Visto o ditame favorable por unanimidade da Comisión Municipal Informativa de Obras, Urbanismo e Servicio de 20 de xullo del 26, o seu presidente propón ao Concello Pleno a aprobación da proposta transcrita e adopción dos seguintes acordos. Primeiro, aprobar a incorporación ao inventario municipal das vías do tramo vial denominado NAR 2451, antigo S58, sito no lugar de Pradelo, Chousas, Oval, conforme a delimitación recollida no informe técnico estudio xeorreferenciado incorporado ao expediente. Segundo, notificar o presente acordo interesados. Algúnha intervención? Votamos. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao número 3, que é proposta de cambio de uso dunha parcela dotacional viaria pública en urbanizar existente en área de reparto PP30 por un uso dotacional público de sistema xeral de espazos libres. E advírteme en este caso. Visto o ditame favorable por maioría, con 4 votos a favor e 5 abstencións, Partido Popular, BNG e PSDG-PSOE da Comisión Informativa de Obras, Urbanismo e Servicios de data 20 de xullo de 26, o seu presidente propón ao Concello Pleno a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, cambiar o uso dunha parcela dotacional viaria pública sin urbanizar existente na área de reparto PP30 por un uso dotacional público de sistema xeral de espazos libres, pasando a incrementar a superficie do SX lindeiro polo leste de conformidade co que describe na memoria e planos elaborados polos arquitectos Alfredo Garrote Pazos e Sara Prieto Hortas, asignados en data 18 de maio de 2026, que se chegan con este informe. Segundo, publicar o acordo no Diario Oficial de Galicia, Boletín Oficial da Provincia, e terceiro, remitir o acordo á Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo da Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda para efectos de inscripción no Rexistro de Planeamento Urbanístico de Galicia. Este punto require maioría absoluta. Algúnha intervención? Pasamos a votar a proposta. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 4, que é proposta de determinación dos festivos locais para o ano 2027. Proposta de determinación dos festivos locais para o ano 27. Visto o ditame favorable, por maioría de 7 votos a favor, 5 de TEGA, 2 do BNG e 4 abstencións do Partido Popular e 1 do PSOE da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de data 23 de 7/26, o seu presidente propón ao Concello Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, fixar como festas locais do Concello de Narón para 2027 o seguinte: 24 de xuño, Día de San Xoán, 23 de novembro, Día de Narón. Segundo, dar conta deste acordo ao Departamento Territorial da Coruña desa Consellería para os efectos oportunos.
Buenos días a todos e a todas. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, referente a este punto, ven unha proposta que designa os festivos o 24 de xuño, San Xoán, e o 23 de novembro, o Día de Narón. Nos botamos en falta unha data que creo que é de moita tradición, que xa comentei na comisión, non, que é o martes de Antroido. Que ademais creo que é unha das festas que participa máis xente, non? Entón, por iso nos extraña, nos gustaría que, porque xa o comentamos e non se nos deu unha explicación clara, a non ser que ese cambio para o día de San Xoán, bueno, pues poderíamos decir que como tivemos un alcalde que se chamaba Xoán, pues ao mellor é homenaxe a él, non? Bueno, nos gustaría que nos dera unha explicación por que se deixou de regular que martes de Entroido como festa local cando levamos unha tradición de moitos anos sendo así, non? Algunha intervención? Román. Ben, bons días a todas e a todos. Como xa dixemos, non, bueno, unha tradición, pero houve anos que neste concello foi o mércores de Antroido, despois creo que por intentar a través da mancomunidade un día que fora común para todos os concellos, creo que se cambiou para o martes, o sea que esa tradición non se axusta moito. Este ano se decideu o 24 de xuño, creo que a xente cada vez máis é unha data importante a noite de San Xoán, pois para poder disfrutar dese festivo ao día seguinte. Nada máis. Algunha intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 5, proposta de aprobación do levantamento do reparo suspensivo e competencia plenaria relativo á factura do ano 2026. Facturas do ano 2026. Visto o ditame favorable por maioría, 5 votos a favor dos partidos de Tega, 6 abstencións do Partido Popular, BNG e PSOE, da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 23 de xullo do 26, o seu presidente propón ao Concello Pleno. Primeiro, levantar o reparo con efectos suspensivos formulado pola intervención municipal que consta no apartado 18º do informe 17 de 6 de 2026 relativo á relación de facturas F 2026-22 con respecto á seguinte factura. Urbe Ingenia SL, redacción de proxecto de dirección de obra, coordinación, seguridade e saúde, subvención a Gader, mellora de camiños de Carballeira, por un importe de 2.541 euros. Algunha intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, tenemos aquí un reparo, levantamento dun reparo, unha que debía ser unha excepción e vemos que en Narón isto é unha costumbre que temos a todos os plenos, non? Hoxe non estamos debatindo se hai que pagar aos proveedores, porque supoño que hai que pagarlles. O problema é que vostedes gastan de primeiro e intentan regularizalo despois. O propio órgano encargado de velar pola legalidade municipal é o que fai estes propios reparos, non? O máis grave é que isto se repite pleno tras pleno, xa que non falamos dun erro puntual, falamos dunha maneira de gobernar baseada na improvisación, na falta de planificación e na ausencia de control. Un concello con orzamento que supera os 40 millóns de euros non pode funcionar permanentemente a base de modificacións de crédito, préstamos e levantamentos de reparo. E despois temos unha serie de dúdas que nos gustaría que alguén nos explicara, porque hai certas facturas que non entendemos por que teñen os reparos, non? Por exemplo, o Muiño de Xuvia, 8.409 euros, imaxe global 1.103 euros con 51, Geriatros ten dúas facturas, unha de 10.450,67 e outra de 11.750,17, Eulen do mes de abril 210.000 euros e outra de 3.152, Servicio de Madrugadores, e despois hai outra factura que tamén nos sorprende, non? Limpeza do campo de fútbol San Mateo. Quen está utilizando esas instalacións? Nos gustaría que nos aclararan algo destas facturas, non? Nada máis e moitas gracias. Algunha intervención máis? Aquí... Sí, que nadie nos aclara nada, nos gustaría. Non vai aclarar vostede? Vostede está falando de unha serie delas
E este punto é unha única factura. Sí, pero ven Todas aquí esas unha que dixo relación de non facturas. veñen en este punto. Sí. Veñen, sí. Solo esta factura. Solo é unha factura aquí. Non unha factura. Urbe Ingenia, que dixo redacción do proxecto, dirección de obra, coordinación e seguridade, 2.541 euros. É o que estamos a falar, este punto. E que máis facturas? Podes decirlo? A ver, en ese informe hai máis facturas e reparos, pero de punto de levantamiento de reparo suspensivo de competencia plenaria es solo la factura, la 1035. En ese informe, claro que hay más facturas de reparo suspensivo, pero son de alcaldía, el resto, todas. La de este punto es la 1035. Vale. Vale. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que é número 6, que é proposta da alcaldía relativa á proposta de declaración de especial interese e utilidade municipal das obras de arranxo e impermeabilización do lucernario e entrada e illamento cuberta formigón selado do xinasio do Crado Mirón, Faísca, pola Xunta de Galicia. Visto o dictamen favorable por unanimidade da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de 23 de xullo do 26, o seu presidente propón a súa aprobación polo Concello Pleno, que require aprobación por maioría simple dos seus membros. Primeiro, declarar de interés e utilidade municipal por concorrer circunstancias sociales as obras arranxo da impermeabilización do lucernario, entrada e illamento cuberto formigón e selado cuberta do ximnasio de CRA do Mirón a Faísca para os efectos de que se lle sea aplicada a bonificación do 95% da cota de imposto de construcións, instalacións e obras prevista no artigo 6.1 da Ordenanza Fiscal número 6. Segundo, proceder á devolución do 95% da cota de ICIO xa ingresado pola Xunta de Galicia que ascende ao importe de 225,15 euros e notificar o acordo interesado co ofrecemento dos recursos pertinentes. Algunha intervención? Román. Ben, neste punto, igual que no punto 7º, pois se trae este punto pleno para declarar de especial interese o primeiro no punto 6 solicitado pola Consellería de Educación para as obras que se van a facer no Crade do Mirón. No seguinte punto pois é a propia asociación señora de Chamorro pola obra que vai a facer. E así, con esta declaración de especial interés, pois se lles abonará, se lles bonificará, neste caso, o 95% do ICIO. Moitas gracias. Algunha intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. O noso grupo vai votar favorablemente esta proposta porque entendemos que toda a actuación destinada a mellorar o centro educativo público conta co noso respaldo. A educación non é un gasto, é un investimento e cando se inviste nos colexios públicos estáse investindo no futuro dos nosos nenos e nenas. Na calidade do ensino e tamén na seguridade e dignidade das instalacións nas que pasan unha parte importante do seu día. Neste caso, falamos dunha actuación necesaria para resolver problemas de impermeabilización e conservación no Crade do Mirón, unhas obras impulsadas e financiadas pola Xunta de Galicia. Por iso, consideramos lóxico que este Concello aplica a bonificación prevista na súa propia ordenanza para actuacións de especial interés na utilidade municipal. O expediente acredita precisamente ese carácter de actualidade pública de actuación, pero tamén queremos aproveitar este punto para poñer en valor o compromiso da Xunta de Galicia con Narón. E queremos facelo porque nun pleno tivimos que escoitar a señora alcaldesa poñer en dúbida as xestións que desde este grupo, desde o Partido Popular de Narón, realizamos diante da Conselleira de Educación, especialmente en relación ao futuro comedor do CIP Ponte de Xuvia. Nós sempre dixemos que preferimos falar con feitos e non con titulares. A día de hoxe xa se pode decir que ese proxecto está en marcha e será realidade, porque o noso compromiso é defender os intereses dos veciños de Narón, independente de quen goberne en cada administración. Porque mentres algúns intentan trasladar a idea de que a Xunta non inviste no noso Concello,
A realidade demostra exactamente o contrario. Nos últimos anos realizáronse importantes actuacións nos centros educativos públicos de Narón, melloras de cubertas, eficiencia enerxética, ascensores, accesibilidade, conservación de instalacións, renovación de espazos educativos, investimento continuos para que os nosos alumnos dispoñan de centros máis seguros e modernos e confortables. E non falamos só de educación. A Xunta tamén está presente en Narón en investimentos en sanidade, servicios sociais, vivenda, infraestructuras e apoio ás familias. Son actuacións que repercuten directamente na calidade de vida da cidadanía. Por iso creemos que cando unha administración inviste en beneficio dos veciños de Narón, o mínimo que corresponde é recoñecer e facilitar a execución destas actuacións, independentemente do cor política que ten se promova. Desde o Partido Popular de Narón sempre defendemos a colaboración institucional. Os veciños non entenden de confrontacións políticas. O que esperan é que as administracións colaboren para resolver problemas e mellorar os servicios públicos. É moi fácil sementar dúbidas sobre o traballo dos demais, pero realmente importantes son os resultados. E os resultados demostran que a Xunta de Galicia segue cumprindo con Narón mediante investimentos reais nos nosos centros educativos e noutros servicios públicos. Ese é o camiño que nós imos seguir defendendo, menos confrontación política e máis xestión en beneficio dos nosos veciños. Nada máis e moitas gracias. Algunha outra intervención? Benvido sexa que fagan esa inversión, e nós non se preocupe que si esa parte dese comedor de Ponte de Xuvia cambian as cubertas e non chove polos nenos, tamén faremos e tramitaremos isto mesmo. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto, que o número 7, proposta de alcaldía, declaración de interés de utilidade municipal da obra de reparación da cuberta do camiño da calzada número 16 Oval pola Asociación Nosa Señora de Chamorro. Visto o ditame favorable por unanimidade a Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 23 de xullo do 26, o seu presidente propón a aprobación polo Concello Pleno que require aprobación por maioría simple dos seus membros. Primeiro, declarar de especial interese e utilidade municipal por concorrer circunstancias sociales as obras de reparación da cuberta no camiño da calzada 16 Oval da Asociación Nosa Señora de Chamorro para os efectos de que lle sea aplicada a bonificación do 95% da cota de imposto de construcción, instalacións e obras prevista no artigo 6.1 da Ordenanza Fiscal número 6. Segundo, proceder a devolución do 95% da cota de edición xa ingresado pola Asociación Nosa Señora de Chamorro e que ascende a un importe de 6.969,44 euros. E terceiro, notificar ao acordo interesado co ofrecimento dos recursos pertinentes. Algunha intervención? Gracias, señora alcaldesa. Bueno, este punto, o noso voto vai ser favorable, un pouco igual ao punto anterior. Consideramos que é de xusticia apoiar a Asociación Nosa Señora de Chamorro, unha entidade que leva anos realizando unha labor social exemplar, prestando atención a persoas con discapacidade intelectual e as súas familias, mellorando a súa calidade de vida e promovendo a súa inclusión na sociedade. As obras para as que se solicita a bonificación están directamente vinculadas á mellora das súas instalacións e, polo tanto, tamén a mellorar do servizo que presta diariamente. Polo tanto, o noso voto vai ser favorable, como dixen antes. Nada máis e moitas gracias. Algunha intervención máis? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao número 8, que é proposta de aprobación de levantamento de reparo suspensivo e aprobación do convenio AMPA CIPA Solaina. Visto o ditame favorable por maioría con 7 votos a favor de BNG e 4 abstencións Partido Popular e PSOE da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de 23 de xullo de 26, o seu presidente propón ao Pleno levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación de expediente de recoñecimento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade e autorizar e dispoñer o gasto a entidade faculta da alcaldía para a realización de cantos trámites se deriven do convenio. Algunha intervención? Román. Ben, pois neste punto, igual que no anterior, vou facer unha primeira intervención facendo alusión ao punto 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e 16, que se tratan todos de convenios, neste caso, tramitados polo Servicio Sociocomunitario, que
dadas circunstancias de carga de traballo ao final de ano, pois non se chegaron á fase oportuna, a tramitación a partir de aí ten que ser a través de levantamento de reparo, traéndoos aquí a este pleno, que nesta ocasión veñen para aprobar estes convenios de CP a Solaina, CIP Ponte de Xuvia, AMPA Buxato de Ofeal, CIP a Solaina, Entidade CIP Piñeiros, Asociación Exalcohólicos de Ferrolterra, CPR Santiago Apóstol, Asociación de Saúde Mental de Ferrol Eume Ortegal e Terra de Trasancos. Moitas gracias. Alguna intervención? Geno. Bo día, eu tamén me vou referir desde este punto hasta o 16, porque, dende logo, non ten sentido e non imos debatir se as entidades merecen cobrar ou non. Aquí todos e todas sabemos que cumpriron os seus compromisos, desenvolveron as súas actividades e acataron as súas obrigas en tempo e forma, ademais, cousa que o Goberno de Narón pois non está sendo capaz de facer. Este mes, de novo reuníndonos con varias entidades de Narón, nos din que traballar aquí pois dá vértigo. É unha palabra que ademais se repiteu varias veces. Dá vértigo ter un convenio ou pedir unha subvención e non saber se cobra dentro dun ano ou dentro de 2 anos. E falamos de cobrar uns cartos cos que se contan e que se gastan, ademais, os gastan. Teñen que pedirlos a usuarios, teñen que pedirlos a bancos ou, en moitos casos, poñelos do peto propio das directivas que están facendo o seu traballo e, ademais, pois asumindo este risco. Nalgúns casos nos contaban que no momento da firma do convenio pois xa teñen gastos suficientes para xustificalo. Nós queremos aproveitar para volver a insistir en que este modelo que temos ahora en Narón hai que cambialo. Nós xa ofrecimos alternativas, non só para que se cobren en tempo, senón pois para poder adiantar parte deste pago e que poidan comenzar a traballar sen ter que poñer estes cartos do peto. Entonces, cando nós gobernemos, imos a demostrar que en Narón se podía facer isto moito mellor, moitísimo mellor. Pero se queredes solucionalo antes de maio do ano que ven, estades a tempo e o noso apoio para facelo pois sigue en pé. E, por certo, aproveito tamén para preguntarvos polas subvencións do ano que ven, cando as ides a convocar. Si tedes pensado propoñer xa un modificado de crédito para poder asumir este gasto ou vai ter que ser o BNG outra vez que no propoña? Nada máis, de momento. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, como están facendo os compañeiros, eu vou facer unha única intervención para os puntos do 8 ao 16, ambos incluídos, porque prácticamente todos estes expedientes responden á mesma situación. Estamos a falar de convenios con asociacións, con AMPAs e centros educativos que desenvolven unha labor imprescindible para o noso concello e que, lóxicamente, contan con o noso apoio polo servicio que prestan á veciñanza. O problema destes expedientes non son as entidades beneficiarias, o problema é a forma no que o goberno de Marián Ferreiro está xestionando estes convenios. Unha vez máis, atopámonos con expedientes que chegan a este pleno con reparos suspensivos de intervención e mediante recoñecementos extrajudiciais de crédito. Isto non pode seguir sendo a norma. As asociacións, as AMPAs, os centros educativos non poden vivir pendentes da improvisación administrativa do Concello, nin da incerteza sobre cando van a cobrar por un traballo que xa realizaron. Quen está xerando esta situación de precariedade son as entidades sen o falta de planificación e de xestión do goberno municipal. Se estes programas son importantes, e todos coincidimos en que o son, tamén deberían ser unha prioridade á hora de tramitar os convenios en prazo, con cobertura orzamentaria e sen obrigar a recorrer continuamente a reparos suspensivos. Por coherencia, coa posición que este grupo ven mantendo respecto aos reparos suspensivos, neste bloque de expedientes imos a optar pola abstención. É unha abstención que non vai dirixida contra ningunha asociación, ningunha AMPA nin ningún centro educativo. É unha chamada de atención ao goberno municipal para que deixe de converter
en extraordinario o que debería ser xestión ordinaria, planificada e responsable. Nada máis e moitas gracias. Algo outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 19, que é proposta de aprobación de levantamento de reparos suspensivos e aprobación do convenio da AMPA, CIP e Ponte de Xuvia. Visto o dictamen favorable por maioría de 7 votos a favor, 5 TEG e 2 BNG e 4 abstencións, 3 do Partido Popular e 1 do PSOE da Comisión Informativa de Contratación Personal Especial de Contas 23 de 7 do 26, o presidente propón levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade, autorizar e dispoñer o gasto da entidade e facultar a alcaldía para realizar cantos trámites se deriven do convenio. Algunha intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 10, que é proposta de aprobación e levantamento de reparos suspensivos e aprobación do convenio AMPA ou Buxato. Visto o dictamen favorable, por maioría de 7 votos a favor, 5 de TEG e 2 do BNG, 4 abstencións, 3 do Partido Popular e 1 do PSOE, da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 23 de xullo, o seu presidente propón levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade, autorizar e dispoñer gasto da entidade e facultar a alcaldía para a realización de cantos trámites se deriven do convenio. Algunha intervención? A votación, algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é o número 11, proposta de aprobación de levantamento de reparo suspensivo e aprobación do convenio coa entidade CEIPA Solaina. Visto o dictamen, por maioría, 7 votos a favor, 5 de TEG, 2 de BNG, 4 abstencións, Partido Popular e 1 do PSOE, da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 23 de xullo, o seu presidente propón levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo coa entidade, autorizar e dispoñer de gasto da entidade e facultar a alcaldía para realizar cantos trámites se deriven do convenio. Algunha intervención? A votación, algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 12, que é proposta de aprobación de levantamento de reparo suspensivo e aprobación do convenio coa entidade CEIP Piñeiros. Visto o dictamen por maioría, con 7 votos a favor, 5 de TEG, 2 do BNG, 4 abstencións, 3 do Partido Popular e 1 do PSOE, Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 23 de xullo, o seu presidente propón levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade, autorizar e dispoñer o gasto da entidade e facultar a alcaldía para realizar cantos trámites se deriven do convenio. Algunha intervención? Votación, algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é o número 12, proposta de aprobación de levantamento de reparos suspensivos e aprobación do convenio coa entidade CIP Piñeiros. Visto o dictamen favorable por maioría con 7 votos a favor, 5 de TEG, 2 de BNG e 4 abstencións, 3 do Partido Popular, 1 do PSOE, da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas do día 23 do 7 do 26, o seu presidente propón levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade, autorizar e dispoñer o gasto da entidade e facultar a alcaldía para realizar cantos trámites se deriven do convenio. Algunha intervención? A votación, algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao número 13, que é proposta de aprobación e levantamento de reparo suspensivo e aprobación do convenio Asociacións Alcohólicos de Ferrolterra. Visto o dictamen favorable, maioría de 7 votos a favor, de 5 de TEG, 2 do BNG, 4 abstencións, 3 do Partido Popular, 1 do PSOE, da Comisión Informativa de Contratación Personal Especial de Contas de 23 de xullo, se propón pleno levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade, autorizar e dispoñer o gasto da entidade e facultar a alcaldía para realizar cantos trámites se deriven do. Algunha intervención?
a votación, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. Pasamos ao número 14, proposta de aprobación de levantamento de reparos suspensivos e aprobación de un convenio de Santiago Apóstol. Visto dictamen favorable por maioría, con 7 votos a favor, 5 de Tega, 2 do BNG, 4 abstencións, 3 do Partido Popular e 1 da PSOE da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de 23 de xullo. O seu presidente propón ao Pleno levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade, autorizar e dispoñer o gasto da entidade e facultar a alcaldía para realizar cantos trámites deriven. Algunha intervención? A votación, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. O número 15, que é proposta de aprobación de levantamento do reparo suspensivo e aprobación do convenio de Asociación de Saúde Mental de Ferrol e Eume Ortegal. Visto dictamen favorable por maioría de 7 votos a favor, 5 de Tega, 2 do BNG e 4 abstencións, 3 do Partido Popular e 1 do PSOE da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de 23 de xullo. O seu presidente propón levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de reconocimiento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade, autorizar e dispoñer o gasto da entidade e facultar a alcaldía para a realización de cantos trámites se deriven deste convenio. Algunha intervención? Votación, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. E pasamos ao 16, que é proposta de aprobación de levantamento de reparos suspensivos, aprobación de un convenio e Esterra de Trasancos. Visto dictamen favorable, con maioría de 7 votos a favor, 5 de Tega, 2 do BNG e 4 abstencións, 3 do Partido Popular e 1 do PSOE, da Comisión Informativa de Contratación Persoal Especial de Contas de data 23 de xullo, o seu presidente propón ao Pleno levantar o reparo con efectos suspensivos, aprobar a tramitación do expediente de recoñecemento extrajudicial de créditos, aprobar o convenio nominativo con esta entidade, autorizar a dispoñer o gasto da entidade e facultar a alcaldía para a realización de cantos trámites deriven deste convenio. Algunha intervención? E a votación, algún voto en contra, algunha abstención, votos a favor. E agora pasamos ao número 17, que é proposta para ratificación de 2 resolucións da Alcaldía de data 16 de xullo de 2026 en relación ao novamento da defensa e representación no proceso 153/2026. Neste punto convendría... ausencia vendada por unha abstención, dado que son as persoas, os representantes do PSOE son as persoas que presentan a denuncia contra o Concello. Por tanto, hai unha abstención pola propia Lei de Bases de Réximen Local e a Lei 40 de réximen local. De réximen xurídico do sector público. Visto dictamen favorable por maioría de 2 votos a favor de Tega, 2 abstencións, Partido Popular e BNG e ausencia na votación do Partido Popular, do Partido Socialista por abstención legal, Xunta de Portavoces de 27 de xullo, a súa presidenta propón primeiro, ratificar as resolucións da Alcaldía de 6 de xullo de 26 cos números de documento con 1A I 029W o mismo terminado en V, polas que se nomea aos seguintes profesionais: don Cristóbal Pintado González como abogado e don Eduardo Fariña Sobriño como procurador para o procedemento ordinario 153/2006 no xulgado contencioso administrativo número 1 de Ferrol. Notificar este acordo aos interesados. Algunha intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, estamos a falar da contratación de defensa xurídica do Concello no recurso de contencioso administrativo. É evidente que o Concello ten a obriga de defender os seus acordos e os seus intereses de institución cando estes son recorridos ante os tribunais. Nese aspecto non temos nada que obxectar. Agora ben, tamén entendemos que este pleno debe recoñecer con maior detalle cal é a estrategia xurídica que vai a seguir o Concello, cales son os riscos reais deste procedimento e, sobre todo, cales
poderían ser as consecuencias económicas para as arcas municipais no caso dunha sentenza desfavorable. Estamos a falar dun asunto especialmente de relevancia relacionado coa xestión do ciclo integral da auga, un servicio esencial para os veciños de Narón. Por iso, máis alá da contratación destes profesionais, o que esperamos do Goberno é transparencia e información cara aos grupos municipais. Defender xurídicamente o Concello é unha obriga, pero tamén é manter informado este pleno sobre o procedimento que pode traer consecuencias importantes para o futuro de xestión deste servizo. Por iso, pedimos que na medida en que proceda e o permita, se dé a constancia aos grupos municipais da evolución deste recurso e das actuacións que se vayan producindo ao longo da súa tramitación. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Si se vai a dar en este caso o traslado de todos os avances que se vayan producindo na Xunta de Portavoces, que entendo que como máis haxe que traer este pleno, calquera información que consideren e que pidan se lle será entregada con toda a transparencia a vida e por haber. Lóxicamente, a día de hoxe non está valorado o que pode sair en este caso dunha posible sentencia, porque non temos esa valoración, pero no momento que vai avanzando e teñamos información se trasladará, por suposto. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? E ora, se alguén pode avisalos, por favor. Alguén pode avisalos? Gracias. Sí. Gracias, Gem. Pasamos ao número 18, que é moción do Grupo Municipal do Partido Popular para garantir o acceso universal aos servicios públicos municipais e a liberdade de elección no medio de pagamento. Visto o texto da moción na que se propón, primeiro, instar ao Goberno Municipal a garantir que en todas as instalacións municipais nas que se exixe o pagamento dunha taxa ou precio público poida realizarse o pagamento tanto mediante medios electrónicos como en efectivo, salvo naqueles supostos nos que unha norma con rango de lei establezca expresamente o contrario. Segundo, restablecer de maneira inmediata a posibilidade de efectuar o pagamento en efectivo na piscina municipal do Couto e no resto das instalacións deportivas municipais nas que actualmente só se admite o pagamento mediante tarxeta bancaria ou outros medios electrónicos. Terceiro, solicitar á Secretaría Xeral, Intervención Municipal e a Tesorería Municipal a emisión dun informe conxunto sobre a adecuación á legalidade do sistema de cobramento indicando a expresamente a norma xurídica que ampara a exclusión do pagamento en efectivo, o órgano municipal que adoptou a decisión, a motivación técnica e xurídica da medida e os informes emitidos con carácter previo á súa implantación. E cuarto, elaborar un protocolo municipal de acceso a instalacións públicas que garante os principios de igualdade, accesibilidade universal, non discriminación e liberdade de selección de medio de pagamento, compatibilizando os sistemas electrónicos con pagamento en efectivo. E quinto, dar traslado desta moción ás consellerías competentes aos servicios económicos municipais e aos responsables da xestión das instalacións deportivas municipais para o seu coñecemento e cumprimento. Atención. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, o Grupo Popular de Narón presentou esta moción porque entendemos que estamos ante un debate moito máis importante do que pode parecer. Non estamos discutindo se o mellor pagar con tarxeta ou en efectivo. Cada persoa debe ser libre de elixir o medio de pago que considere máis axeitado. O que estamos debatindo hoxe é se o Concello pode eliminar unha opción de pagamento plenamente legal para acceder a un servicio público municipal. E nós entendemos que non. Nestes días coñecemos un informe emitido pola Tesorería Municipal que tamén nos gustaría que se foi firmado pola Tesorería Municipal e pola intervención o día 24 que non o presenten o día anterior ao pleno. Nos gustaría que nos o presentaran con máis plazo, non? E tamén hai un informe publicado na Voz de Galicia, lonxe de pechar o debate, creemos que abre aínda máis, porque o informe de Tesorería non afirma que o pagamento en efectivo sexa ilegal. O que afirma é que a empresa concesionaria do servicio de control de accesos non pode asumir funcións propias de tesorería, nin xestionar unha caixa de efectivo. Iso son dúas cousas completamente distintas. E precisamente aí está a cuestión.
Se a empresa non pode cobrar directamente en efectivo, porque o Concello non buscou unha solución alternativa? Porque o propio informe recoñece que existen entidades colaboradoras, xiro postal ou outros mecanismos previstos na normativa tributaria para canalizar os pagamentos. Incluso admite que os pagamentos en efectivo siguen sendo posibles a través deses sistemas. Polo tanto, a decisión política que tomou o Goberno foi ofrecer únicamente o pagamento con tarxeta no acceso á piscina municipal do Couto, cando existían outras posibilidades para garantir tamén o pagamento en efectivo. E esa non é unha preocupación exclusiva do Partido Popular de Narón. Incluso a propia profesora de Dereito de Ciencias Políticas, Ana Ruiz, lembraba estes días que o consumidor ten dereito a pagar da forma que queira, advertindo de que eliminar o efectivo non como opción de pagamento suscita importantes dúbidas desde un punto de vista de protección das persoas consumidoras e da igualdade de acceso aos servicios públicos. Non estamos contra da digitalización, ao contrario, queremos unha administración moderna, pero unha administración moderna non pode deixar atrás persoas maiores, aos menores que non dispoñen de unha tarxeta, ás persoas sen conta bancaria ou a quen simplemente prefira utilizar un medio de pago de curso legal como é o efectivo. A modernización nunca pode convertirse nunha barreira. Por iso presentamos esta moción, porque non pedimos volver atrás. Pedimos algo moito máis sinxelo, que todos os veciños de Narón teñan a mesma oportunidades para acceder aos servicios públicos municipais, independentemente do medio de pagamento que decida utilizar. Por iso pedimos que se nos vote a favor aos puntos que presentamos nesta moción. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Jorge. Bo día a todos e a todas. Bueno, non de o noso grupo imos votar a favor desta moción que hoxe trae aquí o Partido Popular. Entendemos que é unha moción que ten sentido, pero sobre todo é o que lle digo, señora Ferreiro, é que a piscina do Couto é o monumento á súa xestión nefasta. 3 anos para facer unha piscina de verán, da cal, cando unha vez que se recepciona e inaugurar despois de 7 prórrogas, vemos que adolece de accesibilidade, e agora tamén nos atopamos con que ni siquiera se pode facer o abonamento do prezo en metálico. Alá polo ano 2024, o Partido Socialista trouxo a este pleno unha moción que era o pagamento a través do método de Bizum. Naquela ocasión, se nos dixo que nos adiantáramos porque xa o seu goberno, señora Ferreiro, xa estaba en proceso. Un proceso que debe ser como da piscina do Couto, máis lento. Mire, con isto tampouco se solucionaría pois este problema xeral que agora mesmo hai na cidadanía e na veciñanza de Narón, que xa lle digo, señora Ferreiro, que sí que está xerando moito debate. Pero mire, corren tanto para facer informes que non lle vou discutir, eu non veño a discutir aquí informes dos técnicos que, mire, poden ser acertados ou non. Eu, de feito, considero que os informes que se fan deste Concello son plenamente acertados, pero creo, e así yo digo, a nivel persoal, que hai que buscar solucións. E a primeira exposición pública a un proxecto é a súa, señora Ferreiro. Se sabe que isto vai acontecer, busca alternativas. O do Bizum é unha alternativa. Pero mire, tamén podemos implementar caixeiros. Non se fai. O único que se fai, señora Ferreiro, é nos gobernamos desde a nosa atalaya, desde a nosa posición, desde a nosa metodoloxía caciquil de hai 46 anos, e todo o que sea unha proposta distinta, rexeitámola. Claro que imos apoiar esta moción. Imos apoiar esta moción porque creemos que é de xustiza social. Olaya. Ben, entendemos perfectamente o sentido da moción e creemos que sería necesario. Tamén sabemos que, tal e como están agora as instalacións, que non é posible. Mesmo informe de intervención e tamén nas explicacións que decía Germán Castrillón, vense a corroborar iso. Entendemos que pagar en efectivo cando as persoas que están na entrada están nunha mesa de colexio, e non ten ni siquiera unha aplicación de base de datos, apúntanse a man as persoas que entran e se fai desa maneira a contabilidade. Realmente a día de hoxe non é posible facelo de outra maneira, e o propio informe de tesorería indica que como é unha empresa
privada non pode manexar os cartos públicos. E aí tamén ven a explicación que decía o Grupo Municipal do Partido Popular. Por que se optou por esta opción cando hai un ano estaba a piscina realmente acabada e se sabía que este ano se iba a dar esa posibilidade. É verdade que os caixeiros poden ser unha posibilidade porque ademais se vai necesitar dunha persoa que faga ese reconto ou que conte as persoas que entren, ou seja, que tampouco perderíamos traballadores ou traballadoras, pero claro, temos que recoñecer que a día de hoxe esta posibilidade non sería factible para este verán e un pouco se veu tamén a decir aquí. O que pasa que, bueno, habería que pensar as cousas, porque é verdade que a entrada a día de hoxe, a xente que está ali traballando está nunha situación precaria. Alguna intervención? Román. Ben, non somos os primeiros que a nosa intención, lóxicamente, o noso interés era dar a posibilidade, dar a facilidade posible para que na piscina se pudera. Solo agradecería que tivera respeto e mantivese o silencio e pola súa integridade. Non sei se esa barandilla pode aguantar o que está facendo agora, Quero dicir, está avisado, se está oscilando, se está moviendo enriba dela, se cae, como comprenderá, e agradecería que estivese en silencio. Continúe, por favor. Bueno, pues aí o deixo. Aí o deixo. Sí, continúe. Volvo a repetir, a nosa intención, lóxicamente, era de poder facilitar o acceso a esa piscina do xeito que mellor pudiera ser. Pero neste caso, Tesorería, que é a responsable desa posible caixa, neste caso, que habería nesta piscina, pois as órdenes son claras e explícitas de que a única forma de poder facelo ou da forma que se tiña que facer é a través de cobro con tarxeta. Por outra parte, neste concello xa tiñamos outra piscina que se estaba facendo desta maneira, se estaba cobrando tal. Fai xa moitos anos que a Tesorería implantou o mismo sistema de cobro neste caso que nesta piscina exterior. De feito, se instalou un caixeiro que posteriormente se inhabilitou o pago con carto, senón que só se pudiera utilizar a tarxeta. Creo que non hubo ningún tipo de revuelo, nin os usuarios se sentiron discriminados nin desfavorecidos, e leva moitos anos traballando desa maneira e creo que non hubo ningún problema. A veces o que dudamos é que realmente non é tanto fracaso, senón que todo o contrario, senón que a piscina creo que está sendo un éxito, a pesar do que moitos dos que daqui presentes preferirían que fora, e ao final, bueno, pois nos agrada que a piscina fora ben acollida por parte da cidadanía de Narón, que poden disfrutar dela, e si máis adiante ou anos posteriores, pois se podemos chegar a que esa piscina poda ter outro acceso, de outra maneira ese pago pois se fará. A día de hoxe, o informe creo que é claro, a única forma que hai de facelo pois é desta maneira. Xunto que, lóxicamente, cando se deu esta circunstancia, lóxicamente nos gusta ver como outros concellos xestionan esas entradas, ese tipo de pagos. Vos podo asegurar que hai moitas instalacións públicas de verán que o fan deste xeito e hai outras que non permiten o pago en efectivo e o sistema de entrada é bastante máis complexo do que aquí se puxo. Así que, nada máis e moitas gracias. Alguna intervención, Germán? Gracias, señora alcaldesa. A verdade é que, despois das explicacións que nos acaba de dar a intervención do Grupo de Goberno, hai unha cuestión que sigue sin resposta. É dicir,
Ninguén lles pideu que unha empresa privada exerza funcións reservadas aos funcionarios públicos. O que pedimos é que se modifique e por que se fixo desa forma. Nadie o explica. Ese é o gran problema, non? E porque, ademais, o informe de Tesorería recoñece que existen varios mecanismos de recaudación, entre eses a caixa en efectivo. Polo tanto, alternativas había. O que faltou foi vontade política para poñelas en marcha. E hai outra cuestión que nos chama especialmente a atención, que durante estes días tentouse trasladar á opinión pública que esa medida estaba plenamente avalada desde un punto de vista xurídico. Pero o informe non di así eso, que sea ilegal, pero sí que se pode cobrar en efectivo. Por lo tanto, quero dicir que, desde logo, falou vostede da outra piscina. Se na outra piscina teñen o mesmo problema e a xente está protestando por non repoñer unha caixa que tiñan para efectivo, que leva 2 anos ali daquela maneira. Creo que habrá que facer un bon control e creo que habrá que facer o que se dice, o que dice a lei. O que non podemos é discriminar a xente como se está facendo. Porque creo que modernizar a administración nunca pode significar reducir dereitos, modernizar e ofrecer máis ocios aos veciños, non menos. En este caso estamos ofrecendo menos dereitos. E iso é precisamente o que hoxe lles estamos pedindo, que non se poden facer as cousas desa forma e que despois de 3 anos de execución desa piscina, o que non poden é ao final, a prisa e correndo, sacar un contrato donde non cumplen apertados servicios. Nos pedimos o expediente desa piscina, non se nos entregou. Pedimos o contrato da empresa, tampouco non se nos entregou. E creo que iso non é tan complicado. Pedimos por registro e que non creo que sea tan difícil facer unha copia e presentarlo para coñecer como está ese contrato e en que condicións está ese contrato. E agora me veñen con que non hai posibilidades de facelo. Bueno, pois me parece increíble que esteñemos nun servicio público e que despois do tempo que levan vostedes traballando para que se abra esa piscina, que ao final que faigan isto en estas condicións. Desde logo, é outra forma máis de non xestionar ben as cousas. É outra forma máis. E destas estamos vendo acumuladas unha tras outra. Por lo tanto, nós non podemos estar de acordo. E me sorprende partidos, como pode ser o BNG neste caso, que digan que non hai solucións cando somos os defensores do público. Pois somos os defensores do público, temos que ser os defensores po bo e po malo. E para que o servicio sea completo e que non haya persoas que cheguen ali e que teñan que dar a volta porque non teñen tarxeta ou porque non lles permiten pagar en efectivo. Esa é a realidade do que está pasando na piscina do Couto. Me parece increíble. Espero que polo interés xeral e polo interés dos nosos veciños que se vota a favor nesta moción para que se solvente esa problemática que está tendo actualmente a piscina do Couto. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Olaia. A verdade é que non iba a intervir, pero a verdade é que somos as defensores do público, vostedes os defensores do privado, vexamos agora o tema da auga, non? Como somos os defensores do público, estamos dicindo que ahora mesmo hai unha empresa privada e que teria que xestionarse, pois, por exemplo, con personal laboral, cousa que non poñen nesta moción. E vostede pode vir aquí a contar misa, pero non os acordos que aparecen non vale para que eses dereitos que vostede está defendendo se garantan, que é o que estamos dicindo. Entonces, fagan mellor as mocións e deixe de interpelar o BNG para facer as cousas que quere o Partido Popular, porque o BNG é oposición do Partido Popular e terminará liderando este país. Pero por qué? Por ser defensores e defensoras do público. Claro que sí. Hombre, señor Germán Castillón, é que a verdade, defende unhas cousas, pero logo é verdade, na súa moción fai referencia á normativa de defensa de consumidores, cando a tesorería, claro, e é verdade, porque o comprobamos que no BNG incluso temos abogadas. Esta lei non é aplicable ás administracións públicas, ou seja, están poñendo algo que non se pode realizar. Nos podemos votar a favor desta moción, pero sabemos que non se vai facer. Entonces, vostedes son expertos aquí de traer mocións que logo non se poden aplicar, coa frustración da xente que lles están vendendo outra cousa. Entonces, sí, claro, somos defensores e defensoras do público. Por iso apostamos porque se abrise a piscina e por iso podemos facer críticas de se hai persoal laboral, de se se contratan a demasiadas empresas neste concello, etcétera, etcétera. Como está o servizo de axuda no fogar ou como se quere xestionar a auga cos votos do Partido Popular dentro dun ano. Alguna outra intervención para rematar? Sí, gracias, señora alcaldesa, para rematar. Non, señora Olaya, porque grite máis non vai ter máis razón. Eso yo digo. A verdade é que estamos defendendo algo moito máis importante, é dicir, que ningún veciño vexa limitado o acceso a un servicio público municipal pola forma na que decide pagar. Eso é realidade.
Iso é a realidade que estamos defendendo hoxe aquí. E veremos se somos coherentes en todos os puntos, en todos os razonamentos que hai. E iso, señora alcaldesa, sigue sen ter resposta por o que se fixo isto. Non nos responderon. Cal é o motivo? Fixeron a prisa correndo, contrataron unha empresa que non pode xestionar o diñeiro público. Ese é o que dice o informe de tesorería. Polo tanto, seguimos dicindo e seguimos insistindo e non pararemos de insistir porque, mire, voulle dicir unha cousa. Debe ter moita importancia. Cando hai máis de 26.000 internautas que siguen o proceso, é que debe ter moita importancia. Non é cousa de 2 ou 3. Eu digo, sí, máis de 26.000 internautas que visitaron a páxina nese sentido polo tema do cobro en efectivo. Iso é a realidade. Ora, para vostedes parece que non ten importancia, pero ten moita máis importancia da que vostedes creen, porque o que non podemos é seguir limitando. Temos que modernizar, sí, pero non podemos limitar o que ven detrás. E ustedes o están limitando. Están discriminando a moita xente que non pode ir á piscina por ese motivo. É unha pena que un concello como Narón ocurran estas cousas. Que ocurran isto e que a outra piscina, a que teñen aberta na Gándara, siga co mesmo sistema e non solucionen ese problema do pago en efectivo. Que o deben de solucionar. Que hai formas de facer. E vostedes saben que o pode facer. O que pasa é que é máis fácil poñerse de perfil ou mirar para outro lado e olvidarse dos problemas da xente. Aquí estamos para solucionar e resolver os problemas da xente. Nada máis e moitas gracias. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 19, moción dos grupos municipais de Terra Galega e BNG para instar a Xunta de Galicia a modificar os criterios de adxudicación das plazas de comedor escolar. Visto o texto da moción na que se propón ao Pleno do Concello de Narón acordar, primeiro, instar a Xunta de Galicia a través da Consellería competente en materia de educación a modificar os criterios de adxudicación das plazas de comedor escolar para que o alumnado que xa goza do servicio teña prioridade na renovación da súa plaza durante a súa permanencia no centro educativo. Segundo, solicitar que os criterios de prioridade por área de influencia ou de admisión no centro se apliquen únicamente na adxudicación inicial das plazas vacantes en que poden supor a perda dunha plaza que o alumno xa viña utilizando de forma continuada. Terceiro, instar a Xunta de Galicia a abrir un proceso de diálogo coas asociacións de nais e pais, os equipos directivos e a comunidade educativa para revisar o sistema de adxudicación de servicio de comedor garantindo criterios que favorezcan a conciliación familiar, a seguridade xurídica e o interés superior do menor. Cuarto, dar traslado do presente acordo á Presidencia da Xunta de Galicia, a Consellería competente en materia de educación, a Federación Galega de Municipios e Provincias FEGAN e ao Consello Escolar de Galicia. Visto o ditame favorable por maioría de 7 votos a favor, 5 de Tega, 2 do BNG e 4 abstencións, 3 do Partido Popular e 1 do PSOE, da Comisión Informativa de Desenvolvemento da Actividade Social e Igualdade de data 23 de xullo, a súa presidenta propón ao Concello Pleno a adopción do ditame nos seus mesmos términos. Algunha intervención? Olga. Bo día a todas e a todos. Moitas grazas, señora alcaldesa. A moción que hoxe traemos a este pleno fala dunha cuestión que pode parecer administrativa, pero que ten unha enorme repercusión na vida diaria de moitas familias, o acceso ao comedor escolar. O comedor non é un servizo complementario, sen máis. É unha ferramenta esencial para facer posible a conciliación da vida laboral e familiar. Contribúe á igualdade de oportunidades e, ademais, cumple unha importante función educativa e social. Precisamente por esa importancia, entendemos que o sistema de adxudicación das prazas debe ofrecer estabilidade, previsibilidade e seguridade ás familias. O problema que estamos detectando é moi concreto. Coa regulación actual pode darse a situación de que unha nena ou un neno que leva varios cursos facendo uso do comedor perda a súa praza simplemente porque entra un novo alumnado pertencente á área de influencia do centro. É dicir, familias que organizaron durante anos a súa vida laboral e familiar contando cun servizo consolidado poden atoparse dun curso para outro ou mesmo ao longo do propio curso, sen esa praza. E pensamos, sinceramente, que ese resultado non responde ao obxectivo que debe perseguir
unha administración pública. Non estamos cuestionando que existan criterios de prioridade para a primeira adxudicación das prazas. É lóxico que cando a demanda é superior á oferta existan regras obxectivas. O que dicimos é que eses criterios non deberían provocar que quen xa viña utilizando o servicio con normalidade perda un dereito consolidado de feito, sempre que continúe escolarizado no mesmo centro e siga cumprindo os requisitos, por suposto. Falamos, en definitiva, de introducir un criterio de continuidade. Un criterio xa existente noutros ámbitos da administración e o que faría é aportar estabilidade ás familias, evitar situacións inxustas e reducir conflitos innecesarios. Esta moción tampouco pretende impoñer unha solución unilateral. Precisamente por iso, un dos acordos solicita abrir un proceso de diálogo coa comunidade educativa, coas AMPAs e cos equipos directivos para estudar unha modificación que mellore o sistema actual. Pensamos que esta é unha proposta sensata, razoable e perfectamente compatible cos principios de igualdade e de transparencia. Ao mesmo tempo, pon no centro algo que nunca deberíamos esquecer, que é o interese superior do menor e, por suposto, a conciliación das familias. Porque detrás de cada praza de comedor hai nais e hai pais que teñen que cumprir un horario laboral. Hai nenos e hai nenas que precisan estabilidade e hai fogares que organizan toda a súa vida alrededor deste servizo. Por iso pedimos o apoio desta corporación para trasladar á Xunta de Galicia a necesidade de revisar os criterios actuais e incorporar un sistema que garanta a continuidade do alumnado que xa utiliza o comedor. Agardamos que atendades esta petición e que poidamos avanzar cara a un modelo máis xusto, máis estable e, sobre todo, máis sensible ás necesidades reais das familias. Moitas grazas. Alguna intervención? Olaya. Sí, moi boas de novo. Ningún neno ou nena debería de quedar sen servizos aos que ten dereito, e os dereitos ou son universais ou non son tales dereitos. É verdade que as administracións, a burocracia, moitas veces queda atrás ou máis desfasada das necesidades propias, pero que sí que hai modelos e exemplos de ensino público alrededor do mundo, en Europa, nos países nórdicos, que deberíamos de mirar polo menos para aplicar as necesidades, porque eu creo que a pregunta debería de ir a máis alá, e as solicitudes é de dereito que familias que precisen do servizo de comedor non poidan optar a él nos seus propios colexios públicos. É de dereito que haxa coles públicos en Narón sin comedor, cando hai, por exemplo, concertados, financiados con fondos públicos que si teñen ese servizo. É de dereito que xente que vive nun barrio que este nun cole público onde non hai comedor, que se ten que desplazar a outro cole que si o teña e que logo resulte que como non lle toca por zona non teña esa opción. Todo iso está pasando non só en Narón, en toda a Galiza. Entonces creemos que as administracións que teñen que velar e máis dende a Consellería de Sanidade, dende Servizos Sociais, teñen que velar para darlle dereitos ás persoas. E repito e remato, ningún neno, nena, ningunha familia debería de quedarse en praza de comedor se así o precisa, porque entonces xa non é un dereito. Haberá xente que teña privilexios e outros que non poidan telos. Alguna outra intervención? Jorge. Sí, nos abstivemos nesta moción e non participamos, neste caso, con Terra Galega nin co BNG, pois precisamente, como acaba de explicar a voceira do BNG, non entendemos que esta moción, pois que co problema de natalidade que temos precisamente no noso país, do crecimiento vegetativo é negativo, mentres que grazas a esa migración, que gran parte, en gran medida, son neste caso de netos, de galegos que no seu día lles tocou facer o camiño inverso, pois que seguimos aumentando, mantendo esas ratios. O problema aquí non son criterios, o problema aquí é que estamos falando dun servizo público e, como ben dixo a Conselleira de Promoción e Educación, esencial. Tan esencial como pode ser para a conciliación, a residencia pública, o servizo de madrugadores e o SAP. Aquí, a gran diferencia é que os recursos que se teñen que implementar para dar
un servizo de comedor a todos aqueles alumnos que precisen unha plaza non supón tanto. É así. Nós non íbamos participar nunha moción que sea restrictiva de dereitos, que o que pida é que se modifiquen os criterios. Non, non. O que ten que pedirse, e o que ten que pedir este Concello, señora Ferreiro, e xa que vostede tuvo a oportunidade outro día de estar co presidente da Xunta en Cándido Hermida, pois era trasladarlle iso. Trasladarlle esa vontade. A vontade que temos de que non haya ningún neno nin nena sen praza de comedor nos centros públicos de Galicia. Xa non digo do noso Concello, de Galicia. Pero bueno, parece que seguramente se lle esqueceu ese día de dicirlo. Nos imos apoiala, lóxicamente, claro que imos apoiar esta moción, porque o traballo que leva facendo o PSDG pois anda moitos anos no Parlamento. Pero xa lles digo, se nos queda curta polo que lle trasladei, señora Ferreiro. Temos que ter, por cada neno, nena que necesite unha praza, ten que estar garantida. E non temos que ir, pois precisamente, aos problemas que a día de hoxe está xerando o goberno do Partido Popular. Ese goberno, como que, por certo, señora Ferreiro, quere privatizar vostede o servizo de agua. Sí. Gracias. Buenos días a todos y a todas. El servicio de comedor escolar es esencial para facilitar la conciliación de las familias y garantizar una atención educativa y social adecuada al alumnado. En eso claramente coincidimos. Pero precisamente porque se trata de un servicio público, el acceso a las plazas debe organizarse cada curso mediante normas comunes, criterios objetivos y un procedimiento transparente, algo de lo que este Gobierno carece y en abundancia. Las circunstancias de los centros y de las familias pueden cambiar de un año a otro. Cambiar la matrícula, se incorpora nuevo alumnado, varían las necesidades familiares y puede modificarse la capacidad disponible del centro. Pero por eso, al inicio de cada curso es necesario evaluar de nuevo las solicitudes y aplicar los mismos criterios a todas las familias. La propuesta de establecer una renovación automática y preferente para quien ya era usuario del comedor puede parecer razonable, pero genera una consecuencia injusta. Convertiría el uso del comedor en una especie de derecho adquirido, restando y eliminando todo derecho a la igualdad de trato e igualdad de oportunidades, algo de lo que presumís mucho, pero que en realidad, en el momento de la verdad, cada uno de vosotros quiere lo suyo sin importarle nada el resto. El área de influencia no es un criterio arbitrario, forma parte de la ordenación del sistema y permite garantizar que los servicios vinculados a la escolarización se asignen con criterios de igualdad, de coherencia y de seguridad jurídica. El objetivo de la Xunta de Galicia no es limitar el servicio ni dejar al alumnado sin atención, todo lo contrario. La prioridad es buscar soluciones para que el servicio pueda llegar al máximo número posible de alumnos. Pero cuando existe una capacidad limitada, condicionada por el espacio, el personal o la organización del propio comedor, entonces tiene que haber necesariamente un criterio de adjudicación. Ese criterio no puede depender de quién llegó primero, como por ejemplo ACETEGA con el convenio del baile, asignado a dedo a Román con el criterio de fue el primero en llegar. O tampoco porque puede depender de quién utilizó el servicio el curso anterior. Por todo esto no podemos apoyar la moción en los términos en los que está redactada. Podemos compartir, evidentemente, la voluntad de mejorar el servicio, ampliar las plazas y reforzar el diálogo con la comunidad educativa, pero no establecer una prioridad automática e indefinida que pueda perjudicar a otras familias y limitar el acceso de nuevo alumnado al servicio. Gracias. ¿Alguna otra intervención? Olga. Bueno, pois, en primeiro lugar, quero agradecer neste caso ao Partido Socialista ese voto favorable. Sí que é certo que coincidimos en que sería necesario ampliar esas prazas de comedor nos centros, porque sí que é certo que o que pasaba hai unhos anos nas familias ou como vivíamos as familias hai unhos anos, hoxe en día, por suposto, as necesidades non teñen nada que ver, non? Entón, coincidimos en que sería necesario e, por suposto, moi positivo. Sí que é certo que esa cuestión non resolve por si soa o problema que hoxe estamos a debater, non? E que tamén, bueno, pues, cando compartimos a moción, pois aceptábamos, por suposto, achegas e encantadas neste caso de ter a oportunidade de engadir cousas nela, non? O que decía, son cuestións diferentes, porque aínda existindo máis prazas, seguiríamos tendo
seguiría sendo necesario revisar esos criterios de renovación, non? Porque podería seguir sucedendo que houvese familias que poidesen deixar de ter o servizo de comedor xa non só o inicio do curso, senón en calquera momento do curso, coa incorporación de novo alumnado, que todos e todas sabemos que eso se produce na maioría dos centros en todos os cursos escolares. Bueno, sinceramente, non quería responderlle a Pedro, pero simplemente lle vou a decir que dende logo, se tivéramos máis plazas nos comedores escolares públicos, probablemente non estaríamos hoxe a debatir esta moción, Pedro. Algunha intervención? Olaia. Precisamente o que se explicaba do Partido Popular, nos estamos absolutamente en contra. Creemos que os criterios non teñen por que poñer uns baremos, senón que o servizo tense que garantir a todas as persoas e familias que así o precisen. Se hai unha familia que precisa comedor e o quitamos, que teñen que salir ese neno e nena dese colexio, dese centro o que estaban. Eso é completamente injusto e acaba coa equidade, que é o principio polo que se debe de xerar, rexir un goberno, neste caso, galego. A equidade, para que o saiba Pedro, o principio de xustiza, que consiste en dar a cada persoa o que ela precisa. E agora mesmo, eso non se está cumprindo nin nos comedores, nin na sanidade, nin no ensino, etcétera, etcétera. E máis, explico xa a proposta que temos como Bloque Nacionalista Galego para todos os comedores de Galiza, que é abandonar o modelo progresivo de empresas de catering privadas que utiliza o Partido Popular e ir ao modelo, por exemplo, do Concello de Ames de cociñas extensivas, aproveitar os colexios que teñen cociña propia e que lle dean servizo de comedor e ese catering a outros colexios e centros. Iso se chama cociñas en rede, non é nada anómalo, pasa noutras comunidades autónomas mesmo do Estado español, aproveitar o que é kilómetro cero, apostar por menús baseados en produtos galegos frescos, de proximidade, de tempada, e non na situación que están a día de hoxe os comedores escolares e, por suposto, que xestionen almorzos e comedores a Xunta de Galiza garantindo un servizo público, pero, sobre todo, que os baremos non sexan eses, senón que calquer neno ou nena que precise do servizo de comedor que o teña garantido no ensino público. Eso é o que ten que facer a Xunta de Galiza e non estar mareando a perdiz, porque aquí estamos a falar dun caso concreto, pero hai moitos outros casos, ou moitas outras familias que se teñen que desplazar a outros centros que non é o seu barrio, e que o principio de equidade sería que calquera persoa pudera levar o seu fillo ou filla ao centro máis cercano á súa vivenda. E a día de hoxe non acontece en moitísimas familias de Narón. Entonces, haberá que modificar os criterios. Falamos da toda a poboación, pero igual que falamos de Narón, falamos de calquer concello deste país. E por iso, cando antes comentaban do que se defendía no Parlamento, isto tamén vai se levar ao Parlamento galego. Xa esta pregunta por escrito dende o Bloque Nacionalista Galego, deputado Mon, futuro alcalde de Ferrol, así está a traballar niso. Grazas. Sí, Pedro. Muy bien, gracias. Las normas actuales no existen para perjudicar a nadie, sino todo lo contrario, existen para garantizar que los usuarios son tratados con los mismos derechos y mismas obligaciones. Eso es un principio básico de cualquier servicio público, que es igualdad. Algo de lo que decís, que defendéis, pero que a la hora de la verdad la igualdad desaparece de vuestro discurso populista, banal y simplón. Es decir, proponéis soluciones mágicas a problemas complejos. Cuando las reglas son claras y se aplican por igual, se evita la arbitrariedad. Esta moción no mejora el funcionamiento del comedor escolar, al contrario, pretende que se generen diferencias entre usuarios y se pierde la igualdad. Hablabais del comedor escolar, que habría que ampliar plazas. El colegio de Narón, con más cantidad de alumnos, que al mismo tiempo es el segundo colegio con más alumnos del área de influencia de Ferrol-Terra, este año ha admitido todas las solicitudes de comedor escolar. Entonces, es un poco incoherente o contradice un poco lo que acabáis de decir. Después, lo que pretende esta moción es que un niño o niña de Narón, al que le corresponde por área de influencia un colegio de Narón y solicite el comedor escolar, se quede sin plaza porque un niño de otro ayuntamiento, Ferrol, Feneneda, etcétera, llegó antes.
Eso es injusto y no protege ni a los niños ni a las niñas de Narón, que es lo que estamos aquí haciendo en este pleno, defender los derechos de nuestros vecinos. Después, en una misma moción, un grupo político que defiende la educación pública y un grupo político que defiende la educación concertada. Esa es la gran incoherencia de este gobierno. Gracias. ¿Algunha intervención? Seguro, para rematar. A ver, Pedro, mira, as áreas de influencia non son concellos. Vale, eso para empezar. Para seguir, non estamos a falar dese cole en concreto que ti nombras, estamos a falar de outros coles nos que hai que baremar, de outros coles nos que quedan nenas e nenos en comedor, estamos a falar deses. Pois se non, casualidade non, son as familias que teñen problemas, sabes? As familias que levan anos utilizando o servicio de comedor para os seus nenos e as súas nenas e que o mellor en febreiro teñen que deixar o comedor porque chega un neno de nova matrícula e que lles vai a quitar o seu posto, a súa praza. Estamos a falar de eso. Se ti estás a falar de outra cousa, pois este debate non ten sentido ningún. Comprendes? E vou a facer miña unha frase que dixo un momentiño Germán Castrillón, que me gustou moitísimo, e que dixo, aquí estamos para solucionar os problemas da xente. E eu estou totalmente de acordo con iso. E aquí hai un problema, e se non o queres ver, pois non o vexas, o mellor, pois hai que graduarse e ponse gafas, pero o problema existe. O problema existe. Entón, non miremos para outro lado. O problema existe e se o queredes ver, estupendo, estaríamos todos votando o mesmo e axudando a favorecer a igualdade, como decíamos, para todos os nenos e nenas dos nosos coles e se non, pois a verdade é que é unha pena, porque noutros concellos o PP dende logo non está a pensar iso. Así que igual é mellor que vos poñades de acordo e todos os do PP, estou a decir, e despois votedes o mismo tamén. Moitas grazas. Sí, por aclarar, do colexio que fixo referencia Pedro, estamos a falar dun colexio donde sí que hubo problemas anos anteriores para que todo o mundo tuvera prazas, donde teñen que facer hasta 3 quendas de comedor para que dar servizo e atender a todos os nenos e nenas, onde os de infantil teñen que comer correndo e se non lles dá tempo non comen. Eso habería que falar ou que a AMPA ten que facer un traballo extra para que ese servizo se atendido nesas 3 quendas diferenciadas da Xunta de Galiza. Entonces, eu non daría como exemplo o CPI e o FEAL. Algún voto en contra? Algunha... Voto en contra. Iso que? Voto en contra? Vamos a ver. A ver, volvo a empezar. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 20, que é moción do Grupo Municipal do Partido Popular para garantir o cumprimento da normativa de accesibilidade universal na piscina municipal do Couto. Visto o texto da moción na que se propón, primeiro, que o Concello de Narón proceda de maneira inmediata a dotar a piscina municipal do Couto todos os medios técnicos necesarios para garantir o acceso e utilización do vaso do baño por todas as persoas con mobilidade reducida ou diversidade funcional, asegurando a súa plena disponibilidade durante o horario de funcionamento da instalación. Segundo, elaborar e facer público un informe técnico municipal na que se certifique expresamente o cumprimento íntegro da Lei 10/2014 de Accesibilidade de Galicia, do Real Decreto Legislativo 1/2013 da restante normativa técnica aplicable á piscina municipal do Couto. Terceiro, dar traslado aos grupos da corporación do informe técnico indicando expresamente se ao momento da apertura da instalación existían todos os medios necesarios para garantir a accesibilidade universal e, no seu caso, as medidas correctoras adoptadas. Cuarto, elaborar un protocolo municipal para que ninguna infraestructura pública de nova creación poida ser inaugurada ou aberta ao público sen dispoñer previamente a certificación técnica acreditativa do cumprimento da normativa de accesibilidade universal. Quinto, reafirmar o compromiso institucional do Concello de Narón coa inclusión, coa igualdade de oportunidades e coa eliminación de calquera barreira física ou funcional que impida o acceso da ciudadanía aos servicios públicos municipales. Visto o dictamen por maioría de 3 votos a favor, un do Partido Popular, un do BNG, un do PSOE e 2 abstencións de Tega na Xunta de Portavoces de 27/2 de 2026. A súa presidencia propón ao Concello Pleno a adopción do dictamen nos seus mesmos términos. Algunha intervención?
Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, cando este grupo municipal presentou esta moción non fixo para crear polémica nin para buscar titulares. Fixémoslo porque entendíamos que unha instalación pública de nova creación debía abrir cumprindo ao 100% coa normativa de accesibilidade e de seguridade para todas as persoas. O tempo, lamentablemente, deu-nos a razón. Ao principio, comprobamos que persoas con mobilidade reducida non podían acceder ao vaso da piscina en igualdade de condicións. Hoxe sabemos que finalmente se instalou a grúa e a cadeira de acceso, algo que valoramos positivamente porque era unha obriga legal e non unha concesión política. Pero o problema é que os fallos continúan aparecendo un detrás de outro. Foron xurdindo normas de utilización difíciles de entender, situacións que obrigan ás persoas que utilizan a ducha exterior a regresar polo campo e pola terra para volver á instalación. Unha circunstancia totalmente impropia dunha infraestructura pública moderna e recentemente inaugurada. E agora atopámonos cunha cuestión que nos preocupa enormemente. Queremos saber se o Goberno municipal é consciente da instalación eléctrica da propia grúa e da accesibilidade. Porque, sinceramente, considera normal que o cable permanezca tirado por o chan nunha zona onde diariamente transitan as persoas, moitas delas cos pés mollados. Asumiron realmente o risco que pode supoñer esta situación. Non se ría, señora alcaldesa, teña foto, Teña foto, Teña foto. Teña foto. Estuvo así instalado. Por iso nos preocupa. Porque aquí xa non estamos falando dunha cuestión estética, senón dunha pequena deficiencia. Estamos falando de seguridade das persoas. Estamos falando dunha instalación pública onde entran todos os días nenos, persoas maiores, familias e usuarios que teñen dereito a confiar en que o Concello lles ofrece unhas condicións totalmente seguras. Que teria que pasar para que se corrixira estas situacións? Imos esperar a que exista un accidente para actuar? Nos entendemos que gobernar tamén significa anticiparse aos problemas e eliminar calquer risco ante o que se produzca unha desgracia. Pero iso pedimos responsabilidade. Pedimos que se revise de maneira inmediata toda a instalación, especialmente os elementos eléctricos vinculados á grúa de accesibilidade, que se emitan os informes técnicos correspondentes e que se corrixa calquera deficiencia que poida poner en risco aos usuarios. Porque a accesibilidade non consiste únicamente en colocar unha grúa. A accesibilidade tamén significa que esa grúa sexa segura, que o seu uso sexa sinxelo e que toda a instalación cumpra cos estándares de seguridade que merece a ciudadanía. E permítame rematar cunha reflexión. Cada semana aparece un problema novo na piscina municipal do Couto. Iso demostra que esta instalación non abriu nas condicións que debería. Os veciños de Narón merecen unhas instalacións modernas, pero sobre todo seguras, accesibles e ben xestionadas. E iso é precisamente o que lles estamos exixindo hoxe. Por ese motivo solicitamos o voto a favor dos acordos que deu lectura a señora secretaria. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Hola. Sí, ben, ter piscina mola, tiñamos unha, logo quitouse, eso non molou, pero hai que decir que iso é así, é verdade que a piscina o que aparece nesta moción en parte que precisa adaptación, e é certo, porque entonces si non poderíamos decir, non, que queremos que esta piscina valga para entrenar en outros períodos estivais e tal, pois deixémolo claro, pero se é unha piscina para uso de disfrute de familias, de xente nova, de xente maior, é certo que as piscinas a día de hoxe que se fan non só poñer a cadeira que se puxo con un pouco de retraso para persoas en cadeiras de rodas, sino para persoas con mobilidade reducida que poidan acceder á piscina, por exemplo, cunhas escaleiras que vayan tal, nun lado da piscina, e iso a día de hoxe non se fixo e non se fará. E logo aparecen outras cousas que eu creo que deberíamos tamén de reflexionar, sobre todo tendo en conta que repito, hai un ano xa estaba o vaso da piscina feito, entonces entendo que se contaba que se iba a abrir este verán. Unha delas é
o céspede, que me dixeron que se intentara colocar, pero claro, estamos a falar dun solo que non está traballado, e cando vas ali, o digo como usuario desa piscina, é unha auténtica lameira, e máis a xente queda de pé esperando a secarse para non poñerse na toalla porque chega a casa e o que tes é un barrizal e tes que estar lavando toallas de praia a diario. Debería de terse cavado, quitado as pedras que hai e logo sembrar o céspede, que eu dubido de que se sembrase, pero se é verdade que se fixo, pois non se fixo como se debería. E ese é o problema, espero que pro ano quede resolto, pero que hai máis cousas, non? Se imos os baños e as duchas, as portas son de contrachapado, que non digo que sexa de mala calidade, pero é verdade que non son apropiadas para un uso extensivo en entorno húmido, e eso se ve a un mes da piscina aberta, porque non son as duchas, sino as propias portas de entrada, por exemplo, dos baños femeninos para o acceso dos baños, non das duchas, xa teñen piollas, xa teñen mofos, as portas xa non valen a un mes. Cando estamos falando dun contorno húmido, se puxeron unhas portas de contrachapado, e o mismo pasa co banco dos vestuarios centrais que de piñeiro. E máis, esas portas podían ser dun material de compacto fenólico, como o de outras piscinas, e que, ademais, se podería, se queremos, por estética, facer unha impresión de diseño tipo madeira, manter esa estética, pero que non haxa que cambiar as portas xa, ou seja, volvemos ao mesmo, unha piscina que costou moitos cartos e en teoría de primeira, pero con acabados low cost, e iso é o que non se pode permitir porque ao final nos sale caro a todos e a todas. Entonces, hai que reparar esos accesos deficientes. É verdade que agora pois si nos explicaban, non, na xunta de portavoces de que se estaban poñendo colgadores nas duchas, que se iba a poñer outra ducha no vaso da piscina pois para que a accesibilidade sexa mellor, o do carril bici, pero que os propios aparcadoiros hoxe se ve que é froito de improvisación, repito, despois dun ano vendo que se iba a abrir esta piscina con cartéis de pouca duración, cun cordonciño que separa, con acceso á carballeira que estropea de alguna maneira o acceder ali os vehículos. Entonces sí que consideramos que houve improvisación, ou que por estética, que pode estar ben ter cristais, e isto creo que xa o comentei, que separan uns baños de outros, femeninos ou masculinos. No momento actual que estamos, cos selfies, cos vídeos, cos paus e tal, está claro que si se quera estético, que entre luz directa eu podo entendelo aos baños, pero debería de haber un vinilo para que non se pudera ver de fora cara adentro, porque logo pasan as cousas que pasan, ou polo menos a xente créanlle certas inseguridades, porque estamos a falar de vestiarios donde supostamente non se ten que ver cara fora a día de hoxe así que eu creo que ademais desto e da adaptabilidade que habería que mirar os materiais que se utilizan, porque cando digo que hai mofo nas portas é que iso é un problema para a saúde e iso xa non se pode quitar e está pasando, hai mofo nas portas, xa non só do servizo das duchas, sino tamén dos baños. Entón, é algo que hai que solucionar e o meu do céspede, pois traballando como se ten que traballar, tamén estaría solventado a día de hoxe e terra. Algo outra intervención? Román. Bueno, ben, nos alegramos cada vez estou máis convencido do rotundo éxito da piscina do Couto. Non hablo serio. Do rotundo éxito da piscina do Couto, dado que o Partido Popular utiliza as dúas mocións que ten dereito no seu pleno para falar sobre a piscina do Couto. Nos alegramos, e volvo a decir as frases que dicía antes, que a verdad que pola xente que está indo, a verdad que está sendo un éxito, a pesar de que moitos non abogaban por esa piscina de verán, e nos alegramos de que realmente este sendo un éxito como está sendo. Por outra banda, lóxicamente, hai un proxecto dunha piscina que cumple todos os temas de accesibilidade, lóxicamente, cando se recepciona son así. Lóxicamente, se explicou tamén que cando hai
no momento en que, bueno, está solicitada, está pedida esa grúa, solo que non dá chegado cando o día que xusto ven unha ola de calor e a nosa intención era ou priorizamos en poder dar accesibilidade a esa piscina, ainda que non estivera esa grúa nos primeiros días, ver esa posibilidade que a xente pudera igualmente facer uso dela, dado ese fin de semana tan caluroso que veu, e creo que a xente tamén agradeceu polo éxito que tuvo de afluencia esos días. Por outra banda, lóxicamente, cando abres unha instalación nova, pode haber situacións ou pode haber temas que te das conta unha vez que se abre a instalación. Neste caso, acerca do que se fala desas duchas, esa accesibilidade por medio do campo e tal, puidemos entender que podía ser un problema. A día de hoxe xa están colocadas esas duchas pegadas ao vaso da piscina, polo tanto son cousas que se poden ir amañando de forma rápida para dar unha maior facilidade, comodidade e uso a esta piscina, e dende logo, lóxicamente ten todos os informes correspondentes para poder abrila. Como digo unha cousa, tamén digo outra, calquer cousa que poda surxir cando é unha apertura dunha instalación nova, pois lóxicamente se irá corrixindo e se irá mellorando para o mellor uso e disfrute de toda a cidadanía. Moitas gracias. Alguna intervención máis? Román. Bueno, gracias, señora alcaldesa. A verdade é que seguimos na mesma situación que na moción anterior, é dicir, facemos preguntas e vemos que o grupo de goberno nos contesta. Realmente a nós tamén nos alegra de que sexa un éxito despois do investimento que se fixe, 1 millón de euros, se non é un éxito, é un fracaso enorme po grupo de goberno, por lo tanto, alegranos de que sea un éxito. Pero iso non quere dicir que non hai deficiencias e que non se están corrixindo algunhas delas. E se de verdade tan ben está todo, e todo está perfecto, por que non nos presenta a documentación que solicitamos? Copia do informe de inspección que permitiu a apertura da instalación, copia do contrato de documentación presentada pola empresa, é dicir, toda esa documentación que pedimos o expediente completo da piscina. Se realmente está tan ben como dice vostede, cal é o problema? Non, ustedes non dicen que hai transparencia, pois preséntenos esa documentación. Solo por unha cuestión de tal, ao salir suba a velo o departamento. Sí. Preguntei durante isto tal, por que non se había entregado, e teño unha resposta de que teño moito traballo a persoa que fai, pero xa directamente suba aos departamentos e consulte. A min, pero claro, é que iso é a toro pasado, señora alcaldesa. Señora alcaldesa, yo pedimos hai tempo, hai varios días. Cal é o problema? Se eu facer unhas fotocopias, fácil é. Non creo que, por exemplo, copia da acta non creo que sean moitas follas. A copia do contrato da empresa tampouco non creo que sean moitas follas. A ver, o pasa que vostede non quere que haiba debate no pleno. E chegan aquí e nos contan unha película que esa película non se corresponde ca realidade. Porque é verdad que foron corrixindo algunha cousa, pero corrixiron a base de que lles fomos insistindo. E, hombre, pois eso. E creo que, sendo tan enorme e estando tan ben, creo que a realidade é que deberían de habernos presentado, porque creo que os concelleiros temos dereito a coñecer esos temas, esas cousas que pedimos, é normal. E somos coñecedores de se poden publicar ou non se poden publicar. Pero vostedes queren non facer ao revés, é dicir, que pasa o pleno e despois se vostede veña a ver a documentación. Non, quero velo antes do pleno. Porque depende do que poña o documento, o pleno é dunha forma ou é de outra forma. E usted sabe, señora alcaldesa, creo que ten experiencia suficiente para isto. E polo tanto, consideramos que non nos están dando as contestacións ás nosas preguntas, nin están aclarando nada do que propoñemos nesta moción. Polo tanto, espero e desexo que voten a favor para que na próxima instalación que se vai a abrir en Narón, que cumpla toda a normativa que se pide. Eso sería o normal. O que pasa que vostedes queren ir por outro camiño. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención máis? Solo por aclarar, é dicir,
E a vostede lle pode parecer que facer isto, darlle traslado deste expediente é menor, pero co volumen de traballo, coa xente que está de baixa e coas vacacións non é tan. Entón, de verdade, ao sair daqui, busque toda a información que considere e vaya directamente aos departamentos que lle dan con maior transparencia total e absoluta. De todas maneiras, este expediente non é de hoxe, é dicir, vostede pide isto hai uns días, pero quero dicir, como ben din, que sufriu retrasos, tivo a oportunidade de pedilo, velo proxecto, analizalo tal, con tempo e forma. De todas maneiras, por incidir no que vostede pide aquí, fala de futuro, non fala de presente. E vostede de elaborar e facer público un informe técnico municipal. Elaborar non está elaborado porque non o pediu. Se se aproba esta moción, se terá como ven e se fará. Que lle digo, con máximo transparencia. E vostede fala na súa redacción, fala varias veces en ocasións de defectos. Non encontramos ningún. Outro día sí que dimos e que falei na Xunta de Portavoces que evidentemente cando se abra unha instalación nova se ven cousas que son a mellorar. Quere decir que este mal? Non. E poño un exemplo, é dicir, dentro das duchas non había os colgadores e iso facilitaría en este caso. E de aí todas as persoas que utilizaron esa instalación, que foron moitísimas ao longo deste tempo, non houve ningunha queixa. É dicir, non houve queixas algunha suxerencia de unha persoa que pedía unha cousa en concreto que dixo que tal, bueno, lle chegará a vostede porque vostede estaría encantado de que ali pasara unha desgracia e sair dicindo que isto era un desastre de xestión. Eso o teño clarísimo. Pero aparte de eso, e a xente que está ali que recibe a toda esta xente, o volumen de queixas e de pagar en efectivo creo que son de 3 persoas e lle podo falar así de memoria de un montante e teño aquí cantas persoas pasaron diariamente por esa piscina. Imagine vostede a preocupación que existe. E dito isto, todo é mellorable. Facía en este caso mención Olalla e facía mención antes o cobro por o sembrado do césped sí que se fixo. É dicir, agora mesmo vedes como está medio Narón e parte da comarca, que de feito agora mesmo estaba vendo uns whatsapps a través da comunidade que se van a sacar uns bandos para tratar de facer un consumo máis responsable de agua, de que moitas zonas verdes están totalmente secas, e ese é un caso, é dicir, regar aí se fai moi pouco. E sí que se fixo ese sembrado, que non naceu, porque, lóxicamente, a situación que leva deste mes de sequía, este mes e o anterior, dificulta todo eso. Entón, sinceramente, transparencia con este expediente, todo o que queiran, como o resto dos outros, e as cousas que aquí fan, e ese informe de accesibilidade, claramente, agora estaba preguntando polo tema da grúa e deses cables que vostede decía, me pasan fotos de outras instalacións, e de como está esta, cumple con toda a normativa e o técnico municipal que supervisou colocación está encantado de facer un informe que considere oportuno, de verdade, porque están tan sumamente seguros de que está ben feito que non vai haber ningún problema. E a mí o que me doe é eso de deficiencias que se foron atopando. Non sei de ninguna. É dicir, cousas a mellorar, de decir, como decía, dos colgadores sí, pero todo ese rum e esa mala prensa que están facendo desa instalación, están facendo vostedes, porque realmente as persoas que salen de ali si din eso do tema do césped, porque, lóxicamente, na situación que está, se van ao paseo de xuvia pasa 3/4 do mismo, está seco, non hai outra máis, de verdade. Entón, invítoos a que vayan ali, que a coñezcan, que a disfruten e que intenten cambiar, que se teña unha percepción mellor, porque o que están a tratar de con todas as, xa non sei vou decir, faltas de verdad que están trasladando a xente, ao final o que consiguen é que digan, pero que pasa aquí? E cando van, din, pero es que decían que estaba fatal, e non está. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é o número 21. Moción do Grupo Municipal do BNG para a habilitación do Centro de Información ao Mullercín na planta baixa do antigo Centro de Saúde. Visto o texto da moción a que se propón redactar un proxecto para a creación dunha planta baixa do antigo Centro de Saúde para un centro de información á muller, destinar fondos do vindeiro Plan Único POS da Diputación da Coruña, redacción do proxecto de execución de obras de acondicionamento e reforma da planta baixa do antigo Centro de Saúde con acceso pola Rúa 25 de Xullo para albergar de xeito definitivo as instalacións do Centro de Información á Muller, CIN de Narón. Iniciar de xeito inmediato os trámites administrativos de selección de persoal necesarios para cubrir a plaza correspondente a profesional de psicología, completando así o equipo técnico exixido para o funcionamento do centro.
Cuarto, tramitar ante a Secretaría Xeral de Igualdade da Xunta de Galicia a correspondente homologación e posta en marcha do CIN tan pronto como as obras de axeitamento do espacio físico estén encaminhadas, garantindo que o servicio poida abrir as portas de xeito inmediato á finalización das obras. Visto o ditamen favorable por maioría, 3 votos a favor, do PP, un do BNG e un do PSOE e 2 abstencións de Teca do Xunta de Portavoces de 27 de xullo, a súa presidenta propón ao Concello pola adopción do dictamen nos seus mesmos términos. Algunha intervención? Olaya. Os centros de información á muller son necesarios, son moi importantes, dan pé á igualdade entre homens e mulleres, non só para as persoas que son vítimas de violencia machista con casos alarmantes. Estamos vendo en verán unha vez máis que isto aínda se acelera máis, sino tamén para asesorar as mulleres, a comunidade LGBTQ+, etc. E, ademais, se recomenda que estean situadas en lugares céntricos e visíveis para dar a seguridade ás persoas que ali van, que ademais hai cursos de formación, etc. Aquí levase anos reclamando unha vez con a moción presentada coa Marcha Mundial das Mulleres e que fora rexeitada hai uns anos, pero se trouxe outra moción neste período electoral e quedou aprobado. Dísenos, e é así, que a día de hoxe o persoal necesario para a creación deste CIN en Narón contaría o Concello con todo agás unha persoa psicóloga que se tería que encargar praza e resulta que agora vais a arreglar a planta intermedia do vello centro de saúde para facer a ludoteca con fondos do POS. Por eso decimos que a planta baixa a da Rúa 25 de Xullo, que está separado do resto, que está nun lugar céntrico e visible, sería un bo centro de información á muller. E consideramos que é necesario que a toda a poboación deste país que convenie con outros concellos da contorna, se así se axuda, teña este espazo. Por qué? Porque os espazos, canto máis cerca estean da cidadanía, máis fácil é saber que contas con ese servizo. Creemos que a toda a poboación deste país non ten solo que estar adherido ao CIN de Ferrol ou que teñan as unidades móviles de CIN da Xunta de Galiza como se teñen noutros concellos máis pequenos, pero que nos concellos máis pequenos continuados en todo o país xa se contan con centros de información á muller. Vexamos, por exemplo, o caso das Pontes na nosa comarca e aquí todavía non. Comprobamos que é verdade que hai unhas axudas da Xunta de Galiza para estes centros de información que, ollo, non son incompatibles co POS e que creemos que o POS, que é onde se garanten investimentos no noso Concello, teñen que ser útiles e traballados e consensuados con todos e todas, que non se diga unha cousa un día e logo outra. Nós creemos que é importante avanzar neste sentido. Dígovolo con toda sinceridade. Eu tiña a ilusión de acabar esta legislatura e que houbera un centro de información á muller en Narón. Agora espero que en un período corto se poida conseguir. E iso pasa con aprobar mocións como estas e crer o que é necesario e facer o que é necesario para que sexa posible. Entonces, fora das conversas que se poidan que ter coa Xunta, aquí temos que xestionar e reclamar, tramitar a esa Secretaría Xeral de Igualdade a correspondente homologación e posta en marcha do Centro de Información á Muller en Narón e que todas as mulleres deste Concello se poidan beneficiar del, porque se miramos os datos é moi curioso que, por exemplo, as usuarias de Narón que van ao CIN de Ferrol, a inmensa maioría, casi o 90%, son da zona urbana. Quere decir iso que, por exemplo, as mulleres do rural non precisen dun centro de información á muller? Non. Quere decir que o mellor tamén descoñecen ese servizo ou teñen que acudir a outras instancias. Entonces, creemos unha vez máis, hoxe que parece que este pleno é moi social, que os dereitos teñense que garantir e que temos que traballar e avanzar por esa igualdade real e efectiva que a día de hoxe non existe no noso país. Moitas grazas. Algunha intervención? Jorge. Bueno, nós consideramos que é necesario que por fin se lle dé cumprimento ao acordo plenario do ano 2024. Non así tanto a ubicación, podíamos ao mellor apostar por outra ubicación, pero entendemos que sí, que dándolle pa diante
co voto favorable, pois implementamos esa urxencia que ten que ter, pois como ben decía antes, unha moción que foi do ano 2024. Para o antigo centro de saúde, nós, como Partido Socialista, pois apostamos pois por un centro integral para persoas maiores. Consideramos que a mellor era a ubicación axeitada. Pero iso require unha xestión, neste caso, de vostede, señora Ferreiro, coa Xunta de Galicia. E como estou convencido que outro día non tuvo oportunidade de comentarlle nada ao señor Rueda, pois eso quedará pois paralizado. O que sí que nos compete, pois é facer este CIN. Aí non dependemos de ninguén. Aí temos que facer nós. Creo que incluso están pedindo que se aporten fondos, neste caso do POS, e creo que, mentras non hai un cambio de goberno que sí que faga esas xestións e que valore esas necesidades de facer pois, un centro integral de persoas maiores en Narón con carácter público, pois que sí que temos que ir implementando o CIN. Indistintamente de, con mellor, outra ubicación, que aí sí que habría que falar no seu momento, pois como podría ser incluso a Casa da Cultura aquí na propia Praza de Galicia. Dito isto, creo que, como ben dixo neste caso o BNG, sí que sería aconsellable que ao longo desta legislatura que xa pouco nos queda, pois que Terra Galega e vostede, señora Ferreiro, os amostrase ese cumprimento, ese compromiso cun colectivo tan necesitado como pode ser neste caso das mulleres maltratadas, señora Ferreiro. Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, este é un asunto que xa pasou por este pleno en varias ocasións. Todos coincidimos na necesidade de que Narón conte con un centro de información á muller propio. E por iso apoiamos no seu momento de inicio do expediente e seguimos comprometido con ese objetivo. Agora ben, entendemos que chegou o momento de dar un paso máis. Non abonda con poñer en marcha un servicio, hai que garantir que sexa un servicio estable, de calidade e económicamente sostible no tempo. Desde o Grupo Municipal do Partido Popular levamos defendendo desde o primeiro día unha proposta que consideramos de sentido común, que a alcaldía busque colaboración de outros concellos limítrofes para construir unha agrupación ou fórmula de cooperación supramunicipal. Por que o dicimos? Porque esa colaboración permitirá optar a liñas de financiamento e subvencións de maior cuantía, compartir recursos e aliviar a carga económica que supón manter servicios destas características. Ao final, o importante non é quen impulsa a iniciativa, senón garantir que as mulleres de Narón dispoñan dun servicio estable, ben dotado e con capacidade que responda ás necesidades actuais e futuras. Pensamos que esa é a mellor maneira de actuar con responsabilidade, aproveitar todas as oportunidades de financiamento que ofrecen outras administracións e evitar que o custo do servicio recaiga sobre o orzamento municipal. Por iso, imos apoiar esta iniciativa, pero tamén queremos facer un chamamento ao goberno municipal para que non se limite a habilitar un local ou iniciar os trámites administrativos. Pedímoslles que traballen tamén na procura de alianzas con outros concellos da contorna coa Xunta de Galicia buscando a mellor fórmula posible de consolidar este servicio. Porque cando falamos de políticas de igualdade non debemos pensar só no presente. Debemos pensar en garantir un servicio sólido, estable, sostible para os próximos anos. En ese objetivo estamos convencidos de que a cooperación entre administracións é unha oportunidade que Narón non debe deixar pasar. Nada máis e moitas gracias. Alguna intervención? Román. Ben, como ben se dixo fai pouco, me refiro, se aprobou unha moción xa fai un tempo no que asumíamos ese compromiso de facer este CIM. Dende logo neste tempo non se estuvo parado. Sí que entendíamos que esa ubicación podía ser correcta, por eso se pon en marcha a través da utilización dese edificio, a través da colocación da ludoteca aquí. Esa posta en marcha fai factible e posible a posibilidade tamén de poder traer para ese baixo do antigo centro de saúde ese CIM.
e por eso se está intentando traballar nese sentido. Fai xa tamén un tempo, inda que xa éramos conocedores dese tipo de subvencións e axudas que hai para facer estos centros, se fixo unha reunión co director xeral de loita contra a violencia de xénero, donde se explicou aos diferentes tipos de axudas para falar de primeira man con el para falar desas axudas e desas posibilidades que podería haber para poder facer esa creación. Entendemos, e inda que señan compatibles, que se poda utilizar parte do plan único para isto, pero entendemos que unha primeira línea ten que ser esas subvencións que son específicas e propias da creación destos CIM. Acerca da colaboración con outros concellos, dende logo que sí, creo que na propia xunta de portavoces a señora alcaldesa pois xa creo que volveu a comunicar cos alcaldes veciños para mostrar o seu interese e dende logo que sí. Abertos a que neste caso outras administracións como a Xunta de Galicia pois realmente fagan efectivo ese tipo de subvencións e faciliten todo o posible para que podamos ter ese centro aquí en Narón. Por outra parte, e tamén poñer en valor que estamos suxeitos ao CIN móvil da Xunta de Galicia e, sobre todo, poñer en valor ao noso servicio sociocomunitario que atenda a mulleres e familias dende unha visión integradora e non sectorizada, prestando desde hai anos a maior parte dos servicios que se proporciona desde un CIN. Así que non vamos a votar en contra, dende logo, desta moción. Moitas gracias. Algunha intervención? Pasamos entón, só unha cousa que decía Jorge, mira, non me fixo falta falar outro día asaltalo, en este caso, a que viña unha visita institucional o presidente da Xunta de Galicia, non só facer esas cousas, pero si unha reunión solicitada, en este caso, para falar de temas de Narón, xa se lle trasladou a necesidade dese centro integral de persoas maiores, se lle fixo tamén a Consellería de Vivenda, en este caso de Servicios Sociais, e se lle puxo de manifesto que, evidentemente, como fixeremos as vivendas que se van a facer en Xuvia, poñíamos a súa disposición os terreos e ese edificio para facer un centro integral de persoas maiores. Entón, por responder en este caso a esa afirmación que decía en varias ocasións, aí ten a resposta. Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é número 22, moción do Grupo Municipal do BNG en defensa dos dereitos das persoas adxudicatarias de vivenda protexida nas rúas Grove e Santa Tecla. Visto o texto da moción que se propón que de primeiro o Pleno do Concello de Narón amosa a súa total repulsa ao bloqueo unilateral de vivendas de protección autonómica por parte do Sareb S.A. e das súas xestoras. Formalización e xestión SL e Hipoges Iberia SL nas rúas Grove e Santa Tecla e erixe o respecto absoluto dos dereitos adquiridos polas persoas adxudicatarias e reservas do sorteo notarial de 14 de febreiro de 25. Segundo o Concello de Narón, insta a Sareb S.A. e as súas entidades xestoras a desbloquear de xeito inmediato as 7 vivendas vacantes no expediente 0707 e proceder á súa correcta oferta e adxudicación segundo a orden estricta das listas de reserva conforme establece o artigo 38.7 do Real Decreto do Decreto 1/2010. Terceiro, o Concello de Narón insta ao Instituto Galego de Vivenda e Solo, IGUS, da Xunta de Galicia a resolver sin dilación os expedientes de actuacións previas PDC 0125, incoando o correspondente expediente sancionador contra as promotoras polos incumplimentos graves da Lei 8/2012 de Vivenda de Galiza e obrigando a inmediata entrega dos inmobles ás persoas adxudicatarias e reservas lexítimas. Cuarto, o Concello de Narón insta ao Goberno do Estado a intervenir sobre o Sareb para garantir que a totalidade dos seus activos residenciais no noso Concello sexan destinados de forma efectiva, transparente e sen atrancos á vivenda protexida e social. Quinto, dar traslado destes acordos á área provincial do IGUS en A Coruña, Consellería de Vivenda
Planificación de Infraestructuras da Xunta de Galicia, Ministerio de Vivenda e Axenda Urbana e a Dirección do Sareb S.A. a persoas afectadas. Visto o ditame favorable por unanimidade da Xunta de Portavoces do 27 de xullo, a súa presidenta propón ao Concello a plena adopción do ditame nos mesmos términos. Algunha intervención? Ben, o problema de vivenda de Narón xa é un feito, a prova é que se trouxeron bastantes mocións neste sentido tamén neste período. A suba dos alugueiros fai que, por unha banda, moita xente non poida independizarse ou simplemente que as nóminas vayanse ata o 70% dunha nómina en alugueiro. E, mentras tanto, temos 7 vivendas de protección autonómicas pechadas a cal a canto por caprichos e intereses privados da Sareb, unha Sareb que en Narón está especulando e que hai problemas e problemas día tras día. E é duro, porque non sabedes xa de persoas que hoxe pasan pola oficina municipal do BNG falándonos de problemas que teñen coa Sareb, que coñecemos todas e todos, por exemplo, os afectados de Piñeiros no seu momento, en donde todas nos puxemos da man deles para intentar colaborar, e como veñen xente de maneira individual, ás veces de varias vivendas nun espazo, por toda a especulación que se está a facer coa vivenda, porque o problema non é das persoas que alugan un piso, ou que tes un piso, senón de fondos boitre da Sareb, que ten unha parte pública importante, que están especulando e que non entregan, neste caso, vivendas. Neste caso, 7 vivendas que todavía quedan baleiras cando hubo un concurso ante notario. E que pasou? Que neste caso a Xunta de Galiza e o Estado e a Sareb, neste caso, se foron pasando a pelota unha e outra hasta que no Congreso de Deputados se rexistrou unha serie de preguntas. E aí é cando, por exemplo, a data de 7 de xullo, respondelle a Xunta de Galiza dicíndolle a unha das persoas que denunciou e que ten outorgado unha destas vivendas que aínda non se lle deron un ano despois, obrigando a o que fixo o Instituto Galego de Vivenda solo, abrirlle expediente, por fin, a Sareb neste caso. É dicir, a propia Administración agora sí recoñece que estes feitos poden constituir infraccións graves da Lei de Vivenda de Galiza e reclama iso. Creemos que un ano máis que tuvera que pasar todo un ano mentras as persoas están esperando por esa vivenda de protección autonómica que non é de recibo. E unha vez máis, a Administración da Xunta vai lenta e non ten esta parte de equidade. Pero por que traemos a moción? Pois precisamente por iso, porque vimos con as actuacións ou coas preguntas, neste caso do BNG, axilizou un proceso e creemos que o Concello de Narón se posicione positivamente a favor destas persoas que teñen axudicada unha vivenda de protección autonómica no noso Concello, axudará a que se dean coa celeridade necesaria. Agora que parece que a Xunta tamén está disposta a dar esa sanción, que non só sexa iso, sino que obrigue a Sareb a actuar de inmediato. Algunha outra intervención? Sí, Germán. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, queríamos, antes de entrar no fondo desta moción, queremos facer unha reflexión que nos parece importante. A política debe servir para defender aos veciños, non para buscar un responsable equivocado. Neste asunto, creemos que o BNG non estivo acertado cando saeu aos medios trasladando unha ciudadanía a impresión de que a responsabilidade desta situación era da Xunta de Galicia e do Instituto Galego de Vivenda e Solo. A documentación é clara. A Xunta, a través do Instituto Galego de Vivenda e Solo, fixo un sorteo en tempo e forma. Tramitou o procedemento, realizou o sorteo público ante notario, elaborou a lista de adxudicatarios e de reservas e trasladou esa información á propiedade para que continuase o proceso de venda. Foi posteriormente cando a propia Sareb comunicou que as 7 vivendas restantes quedaban bloqueadas por decisión da propiedade para destinalas ao denominado Parque Público Social, impedindo continuar coa súa adxudicación. Foi nese momento cando o Instituto Galego de Vivenda e Solo abriu dilixencias informativas para esclarecer os feitos e se procede a depurar responsabilidades. Por iso, non compartimos que se intente trasladar á opinión pública unha responsabilidade que non corresponde aos feitos. As críticas deben dirixirse
a quen tomou a decisión de paralizar a entrega destas vivendas. E dito isto, tamén queremos ser claros. Compartimos a preocupación polas persoas adxudicatarias e polas persoas que forman parte da lista de reserva. Son elas as verdadeiras prexudicadas por unha decisión que alterou o procedimento que se iniciou con todas as garantías. Por iso, imos a apoiar esta moción, pero consideramos que tamén debe exixirse unha explicación clara ao Sareb sobre os motivos polos que decidiu modificar unilateralmente o destino destas vivendas, incumprindo co procedimento que ela mesma puxera en marcha desde o inicio. O que corresponde agora é que o Sareb actúe con responsabilidade, explique o sucedido e adote as medidas necesarias para que estas vivendas cheguen ás persoas ás que se lles corresponden conforme o procedimento legalmente establecido. Porque aquí non se trata de buscar un titular político. Trátase de defender os dereitos das familias e das persoas da lista de reserva que levan demasiado tempo esperando unha solución. E nese obxectivo, este grupo municipal sempre vai estar do lado das persoas afectadas, exixindo responsabilidades a quen realmente as ten e apoiando todas aquelas iniciativas que permitan desbloquear esta situación canto antes. Nada máis e moitas gracias. Algúna outra intervención? Hola, Sí, moitas grazas por apoiar esta moción. Eu creo que aquí estamos para falar de política e non de titulares de notas de prensa, porque de feito eu creo que queda corroborado, acabo de decir, non? Cito onde rexistramos estas preguntas. O deputado do Bloque Nacionalista Galego, BNG, neste rego Candamil, adscrito ao Grupo Parlamentar Mixto, a beiro do establecido no artigo 185 e os seguintes regulamentos do Congreso, formula as seguintes preguntas dirixidas ao Goberno para a súa resposta escrita relativas ás vivendas de promoción da Sareb na Rúa Santa Tegra en Narón. É dicir, rexistramos onde tiñamos que registrar, que no Congreso dos Deputados non sei onde estaban os 10 deputados do Partido Popular de Galiza, porque si tamén fan o seu traballo na Xunta, porque non reclamaron isto onde había que reclamalo, que era o Congreso dos Deputados. Entendo que se apoie porque os acordos que aparecen neste pleno é instar que o Concello de Narón insta a Sareb e as súas entidades gestoras a desbloquear estas vivendas que a propia Sareb informou ás persoas adxudicatarias de vivenda de protección autonómica que lles interesaba poñer alugueiros, cousa que é ilegal, e que claro que o Concello de Narón tamén este Instituto Galego de Vivenda Solo a resolver sin dilacións o expediente que ten encausado dende hai máis dun ano. É curioso que un deputado do Bloque Nacionalista Galego sexa quen de conseguir mudanzas e que o resto dos deputados que van por representación de Galiza ao Congreso dos Deputados nin están nin se lles espere. Por iso é necesario facer estas cousas, pero repito, fora das notas de prensa ou que aparece ou que tal, nos dirixímonos a que nos tiñamos que dirixir e seguiremoslo facendo se isto axuda a solventar unha situación na que familias de Narón están agora mesmo sen vivenda, coa necesidade non de vivenda, e logo encántanos a todos decir que estamos para defender as persoas. Así que nada, grazas por apoiar esta proposta que se dirixe a quen se ten que dirixir e nos seguiremos a defender os dereitos das veciñas e dos veciños e que quede claro que Narón a vivenda protexida non se toca. pasamos a votar a moción. Algún voto en contra? Algunha abstención? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte, que é o número 23, moción do Grupo Municipal PSDG-PSOE sobre a modernización, automatización e mellora da eficiencia da sede electrónica no Concello de Narón. Perdón. Implantar progresivamente actuacións administrativas automatizadas para aqueles certificados, volantes e documentos municipais que legalmente o permitan e non requiran comprobación individualizada, facilitando a súa expedición electrónica permanente mediante os sistemas de autentificación e verificación previsto na legislación vixente. Terceiro, modernizar os servicios tributarios electrónicos permitindo a xeración telemática de cantas, pagamentos e autoliquidacións ou pagamento mediante pasarela electrónica segura, a presentación electrónica de solicitudes de domiciliación, modificación de contas bancarias
e fraccionamientos, así como a consulta do estado da súa tramitación. Impulsar a digitalización das comunicacións previas e declaracións responsables, facilitando a súa presentación mediante formularios electrónicos intelixentes coa emisión automática do correspondente justificante de presentación e cando proceda da carta de pagamento sin prexuicio das facultades municipales de comprobación, inspección e control. Mellorar a actual carpeta cidadá de sede electrónica ampliando as funcionalidades de consulta do estado de expedientes, documentación achegada, requerimentos pendentes, pagamentos realizados e demais actuacións administrativas, así como reforzar os sistemas de identificación electrónica aceptados pola plataforma clave e outros mecanismos compatibles coa normativa vixente. Visto o ditame favorable, con 2 votos a favor do Partido Popular, do PSOE e 3 abstencións, 2 de TEC e unha delegada da Xunta de Portavoces de data 27 de 7 de 26, a súa presidenta aprobou un Concello Pleno a adopción do ditame nos seus mesmos. Agua intervención. Jorge. Sí. Hoxe tenemos aquí esta moción, pois precisamente por lo que se trata de modernizar a nosa sede electrónica, pois a fin de aglutinar maiores servizos que se presten á ciudadanía. Con o que permitimos, pois que pretendemos? Pois pretendemos agilizar e, sobre todo, que sea unha relación máis directa entre o veciño e o concello para os distintos trámites que no día a día pois, a veciñanza pois, necesita, desde certificados como guantes individuais, colectivos ou certificados, neste caso, de urbanísticos. Seguramente todo o que aquí traemos nesta moción pois, estará ou en proceso ou dependerá de outras administracións e o modus operandi neste goberno, señora Ferreiro, pero máis alá diso, o que se trata é de mellorar e modernizar e traer o noso concello pois, ao século XXI, no día a día, que vai acorde cos pasos que se están dando pois, precisamente noutros concellos. Trátase, como así lle decía, de que todas esas mocións que tamén se foron aprobando, como ben reiteramos hoxe, como foi o aboamento de Bizum, que foi aprobado neste pleno, pois que se vayan integrando xa. Este é un goberno que se adoita a estar en proceso, esperemos que ese proceso acabe en maio do ano que ven, e que se poidan dar pasos para adiante e feitos concretos que melloren a vida dos veciños e as veciñas. E esta moción, precisamente, é o que persigue, mellorar a calidade de vida dos veciños e as veciñas e a súa interiorización. Pero non só iso, tamén se trata de favorecer o traballo do persoal do noso concello, agilizando e, sobre todo, quitando moitísima carga de traballo que ahora mesmo están dedicando a outras tarefas como precisamente son as de presentación en papel, que poden destinar pois, a outros tipos de trámites que redunden directamente a maiores no beneficio do trámite e axilización dos expedientes do noso concello, que a día de hoxe, pois, en distintos departamentos se atopan totalmente, xa non digo saturados, senón colapsados, como pode ser o urbanismo. Ben, certo é que, pois que pode ser certo que haxa cousas que se piden nesta moción que poidan estar xa funcionando, que dependan de outras administracións, pero tamén é certo que dixemos en varias ocasións o BNG que a web municipal coa súa sede electrónica leva anos con necesidade de renovarse. É, hoxe en día, un espacio pouco intuitivo, con información difícil de atopar, de verdade. É un deseño pois que queda lonxe da experiencia que unha persoa espera atopar nunha administración no 2026. Hai unha cuestión, ademais, especialmente importante na que tamén hai que traballar, que é a accesibilidade. Unha administración ten que velar porque todas as persoas en igualdade de condicións accedan aos servizos. Eso inclúe tamén as persoas pois que teñen discapacidade visual ou outras dificultades. En ese eido, pois, estamos a chegar queixas ahora mismo sobre a sede electrónica e a web municipal en xeral. Ter uns espacios de xestión ou información digital adecuados é esencial en calquera administración. O ritmo de vida actual da xente pois non nos permite moitas veces achegarnos aquí a facer as xestións pois en horarios de traballo da administración. Ademais, cando un concello como Narón, que se supón a administración máis cercana á cidadanía, tamén falla cando alguén que se quere poñer en contacto telefónico non pode, nunca. Tamén falla cando ten como norma non responder nunca aos rexistros electrónicos das asociacións e entidades.
Tamén falla cando ten por norma tamén non responder ás queixas e suxerencias por rexistro ordinario, neste caso da veciñanza, e falla en información dos servicios e dereitos da cidadanía, pois esta sede electrónica, esta páxina web, necesita unha boa actualización. Nós imos apoiar a moción e, ademais, queremos facer extensible esta necesidade de actualización completa pois na atención á cidadanía en xeral deste concello. Nada máis. Algo outra intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, neste punto queremos comezar dicindo que todo aquilo que supoña avanzar na modernización da administración e mellorar os servicios que reciben os veciños e veciñas e o tecido empresarial de Narón contará co principio co noso apoio. A implantación de novas ferramentas digitais, a automatización de trámites e a simplificación administrativa son medidas positivas que poden facer un concello máis áxil, máis eficiente e máis próximo á cidadanía. Agora ben, tamén queremos facer unha reflexión. A transformación digital non pode convertirse nun fin en sí mismo. Debe ser un instrumento para facilitar a vida ás persoas, reducir a burocracia e acurtar os prazos de resposta da administración. Pero, ao mesmo tempo, esa modernización non pode deixar atrás a quen ten máis dificultades para relacionarse cos medios electrónicos. Hai persoas maiores, persoas con menos competencias digitais ou pequenos empresarios que siguen precisando unha atención presencial e un acompañamento por parte da administración. Por iso, entendemos que o reto non é sustituir unha forma de atención por outra, senón compatibilizar ambas. Debemos avanzar cara a unha sede electrónica máis moderna e eficiente, pero mantendo sempre un servizo presencial de calidade para quen o necesite. Tamén esperamos que esta modernización se traduzca en resultados reais, expedientes que se resolvan antes, menos cargas administrativas para os cidadáns, menos tempo perdido en trámites e unha relación máis sinxela entre o concello e quen solicita un servicio ou unha persoa presenta unha documentación. Se conseguimos iso, estaremos facendo unha administración máis útil e máis eficaz. Por ese motivo, o noso voto vai a ser a favor desta moción, confiando en que estas medidas non queden nunha simple declaración de intencións, senón que se convertan en melloras reais que poidan percibir tanto os veciños como as veciñas tecido empresarial do noso concello. Nada máis e moitas gracias. Algunha outra intervención? Román. Ben, cando se trouxo esta moción e se explicou na Xunta de Portavoces, o que explicamos fundamentalmente era que a creíamos totalmente innecesaria e abríamos a posibilidade de que repetía que neste caso como concelleiro de Novas Tecnoloxías o meu despacho, a porta do meu despacho está sempre aberta para si tiñan algún tipo de dudas ou información que lles fora interesante para antes de presentar este tipo de mocións, pois que viñeran e consultaran. Por qué? Porque neste caso os servicios informativos deste concello creo que a nivel de modernización ou de automatización de sistemas ou de servicios creo que están somos dos concellos que máis na vanguardia estamos neste sentido. E non é por botarlle culpas nin méritos nin desméritos a ningunha outra administración, pero falábamos dun caso en particular de ter os volantes de empadronamento, era un servicio que dependía da Diputación e a Diputación creo que foi o 1 de xuño ou en xuño deste mes que habilitou a posibilidade de poder facelo e o noso concello antes desta moción xa estaba traballando para poder dar esa facilidade e poder levar a cabo isto. Os procesos de automatización dentro do propio concello, cada vez que cada servicio
informa ou ve a necesidade desas automatizacións, o Servicio de Informática se pon a elaboralos e os fai automáticamente. Polo tanto, creo que fomos un exemplo, por exemplo, na época de estamos adheridos a calquer sistema de intercomunicación entre as diferentes administracións. En época de pandemia, o noso rexistro era dos poucos concellos que estaban abertos. De feito, aumentou un porcentaxe o uso dese rexistro digital precisamente porque era o único que estaba aberto e tiña acceso á comunicación con outras administracións. Creo que non hai punto no que neste caso a sede electrónica non vaya dando pasos, incluso a forma de comunicarse con ela, aparte de clave, temos a posibilidade de certificado de sinatura electrónica, portafirmas, selado en tempo, todos os sistemas novos que hai outras administracións que non contan con el, ou que calquera outra administración que dá por feito e por válida tanto o Estado como a Unión Europea, neste Concello xa o temos e se está traballando con eso. Entón, bueno, lóxicamente non vamos a votar en contra desta moción, pero creo que un pouco innecesaria este tipo de moción e seguramente si falarán ou preguntaran antes como funciona o servicio de novas tecnoloxías deste Concello, pois seguramente se darían conta que é totalmente innecesaria. Por outra parte, por facer unha aclaración a portavoz do Partido Popular, non é a administración local a que prioriza ou dá a obriga de a relación entre cidadán e as administracións de forma digital. Non somos nós. Oxalá moitos trámites que obligan de feito telemático se poderan facer tamén de outro xeito, pero non somos nós os que impoñemos ese criterio. Entón, bueno, desde logo que a sede electrónica lóxicamente está para facilitar e creo que neste caso se está levando a cabo un bo traballo e volvo a repetir, non vamos a votar en contra, pero creo que é totalmente innecesaria esta moción. Alguna intervención? Jorge. Moi breve, simplemente pois sin entrar en polémicas, este é o de sempre. Se traen mocións, o conxunto, neste caso, moitas veces, o conxunto da maioría do pleno, además tan dispar como poden ser xente de esquerdas e de dereitas, coincide en que hai unha necesidade, en que algo está facendo mal ou que se pode mellorar, e dende o grupo de goberno, desde o seu grupo, señora Ferreiro, se di que é innecesaria, que xa está facendo ou está en proceso. Mire, xa lle digo eu que eso é mentira. Vale, se non queren votar a favor, non voten a favor, pero non enganen a ciudadanía. Esta moción precisamente persigue mellorar, neste caso, a vida dos veciños e as veciñas. E tristemente, esta será outra moción que será aprobada e que vos seus gobernos, señora Ferreiro, pois guardarán ese caixón. Ese caixón que esperemos que algún día, a ser posible, en próximo maio do ano que ven, que todas esas medidas que foron aprobadas durante estes 4 anos, pois que se poidan implementar. Que vostede é o principal obstáculo, señora Ferreiro. Algúna outra intervención? Concretice, dígame unha sola cousa que funciona mal. Unha, dígame unha. Concretíceme vostede, señor concelleiro da Facenda. Mire, hai 5 puntos, 5 puntos, que é innecesario. Elaborar un plan de 6 meses para a modernización da sede electrónica e identificar os procedementos sucesivos de automatización. Está en contra diso. Implementar progresivamente actuacións administrativas automatizadas, voantes e documentos municipais. Vostede pode sacar un certificado urbanístico da sede electrónica ou ten que vir aquí unha mañá. Vostede xa sei que ven aquí todos os días. Sí, vostede xa sei que ven aquí todos os días. Pero unha persoa que traballa ten que perder unha mañá ou pedir permiso para solicitar un certificado. Non, señor Romero, vostedes viven noutra realidade, de verdade. Modernizar os servicios tributarios electrónicos. Pódese pagar por Bizum, pódese pagar a través da sede. Estou dicindo 3, 4, quere que siga, señor Romero? Mire, non enganen a ciudadanía. Xa lle sei moita hora, despois de 46 anos, que este goberno caciquil pase para a oposición. De verdad, por rexeración democrática.
É máis porque vostedes vexan todas esas cosas que non están vendo desde a súa tralla de goberno, desde o seu caciquismo. Non é un Narón como vostedes, non se vive nun Narón como vostedes pensan que estamos vivir. É un goberno, é un Narón onde non hai igualdade de oportunidades, hai un régimen caciquil, se adoptan decisións totalmente arbitrarias. Sí, señor Romero, sí que yo digo. E así yo digo, e además vostedes, señor Romero, precisamente, eu creo que máis ten que calar nesta cuestión, Eu creo que máis ten que calar, Pero bueno. Algúnha outra intervención? Pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte punto, que actividades de control do pleno, mocións urxentes. En este caso facemos a proposta que, como xa lles comentamos na Xunta de Portavoces, e lle fixeron a chega, en este caso, do convenio para a formalización da encomenda de xestión de explotación, mantemento e conservación de determinada instalación de saneamento e depuración da que servicio de concellos entre Ferrol e Narón. Como decía, en este caso, e manifestaban esa Xunta de Portavoces, ese acordo tivo lugar, ou ese, por decir así, texto do convenio se materializou o domingo pasado. Comentaba o luns pola mañá da Xunta de Portavoces que se había posibilidade de traelo este pleno para que non dilatalo e que sexa no pleno de setembro convocar un pleno extraordinario. Está informado, en este caso favorablemente, tanto o informe conxunto de Secretaría e Intervención, que evidentemente tiveron e lle trasladaron a súa disposición. Entón, sobre eso, quería facer un roldo de intervención sobre a propia urxencia para poder incluir este punto na orde do día. Sométese, en este caso, a esa oportunidade. Algúnha intervención? Entón, pasamos a votar. Algún voto en contra? Algúnha abstención? Queda incluído na orde do día. E agora mesmo xa sobre o propio punto. A xestión do sistema de depuración e saneamento dos concellos de Ferrol e Narón e a prestación dos servicios vinculados estás a efectuar dúas entidades públicas distintas, existindo, por unha banda, obras de titularidade estatal cuya xestión foi encomendada pola Confederación Hidrográfica Miño-Sil, Aguas de Galicia, e por outra pola entidade pública, o Concello de Narón, finalizando esta encomenda o 31/7/26. Por outra banda, as obras de titularidade estatal cuya xestión está encomendada a quais os Concellos de Ferrol e Narón aprobaron en data 25/6/26 un convenio para regular a colaboración interadministrativa en relación cos determinadas actuacións materiais e técnicas de explotación, mantemento, conservación e xestión ordinaria das instalacións supramunicipais de depuración que prestan servicios a ambos municipios. Réximen de reparto, liquidación de costos. O devandito documento regula a medición de caudais, determinación de custos, liquidacións e regulacións das responsabilidades económicas derivadas da xestión das instalacións por ambos. Considerando o anterior exposto e con fundamento nos principios de cooperación recollido no artículo 3, as partes interesadas en colaboración para conseguir os obxectivos sinalados dunha maneira coordinada e eficiente para acordar, asignar o convenio de formalización desta encomienda de xestión. Xustifícase a necesidade de elaborar un documento que instrumente esta encomenda. A vista do anterior, consta na Secretaría do Concello o borrador do convenio elaborado en mutuo acordo polas partes. A Alcaldía do Concello, en data 29/7, dictou providencia na que se ordea a realización dos trámites encamiñados á aprobación e formalización de dito convenio. En cumprimento do mismo, da citada providencia, o Servicio de Contratación elaborou a preceptiva memoria xustificativa do convenio que ven concluir que resulta legalmente factible a suscripción do documento, a aprobación do convenio. Convenio requeriría como paso previo a emisión dos informes de Secretaría do Concello, así como da intervención que está incorporado ao expediente. Polo anteriormente exposto, en aplicación do artículo 175 do Real Decreto do tal, se propón a esta Alcaldía
a adopción do seguinte acordo. Primeiro, aprobar o convenio que se acompaña como anexo denominado Convenio para a formalización de encomenda de xestión, de explotación, mantemento e conservación de determinadas instalacións de saneamento e depuración que dan servicios concellos de Ferrol e Narón. Segundo, facultar a alcaldía deste concello para a realización de cantos actos e signatura de cantos documentos deriven da execución deste acordo. Terceiro, comunicar este acordo ao Concello de Ferrol e dar traslado ao mismo a intervención se a los efectos oportunos Secretaría e a intervención do Concello en data 16 de 6 emitiron o informe que concluye que a vista de todo o exposto polos abaixo firmantes infórmase favorablemente a aprobación do convenio interadministrativo para a formalización da encomenda. O acordo supón aprobar o convenio que se acompaña, facultar a alcaldía para a realización de cantos actos e signatura de cantos documentos deriven do mismo e comunicar ao acordo ao Concello de Ferrol para dar traslado ao mismo a intervención xeral aos efectos oportunos. Algunha intervención? Román. Ben, este documento que sometemos a aprobación completa o marco xurídico mediante un convenio entre as tres administracións implicadas, Augas de Galicia, Concello de Ferrol e Concello de Narón. A finalidade deste convenio é sinxela, deixar claramente establecido quen xestiona as instalacións, que responsabilidades asume cada administración e baixo que regras debe funcionar un servicio esencial que utilizan conxuntamente Ferrol e Narón. Hasta agora existía unha situación incompleta, as instalacións estaban funcionando, Ferrol realizaba materialmente a súa explotación, Narón enviaba augas ao sistema, pero faltaba un instrumento actualizado que ordenase a relación entre os dous concellos e Augas de Galicia. Este convenio ven precisamente a cubrir ese vacío. Augas de Galicia formaliza a encomenda de xestión, Ferrol continúa encargándose da explotación material das instalacións e Narón participa como concello usuario do sistema, pero sin convertirse en xestor da EDAR nin asumir as obrigacións propias de quen a explota. Nada máis. Algunha intervención? Germán. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, estamos diante dun convenio que, a diferencia do que aprobamos hai unhas semanas ou un mes e algo, entre Ferrol e Narón ten un carácter fundamentalmente técnico e xurídico. O seu objetivo é formalizar a encomenda de xestión da explotación, mantemento e conservación das instalacións de saneamento e depuración por parte de Augas de Galicia, o Concello de Ferrol, sin modificar nin a titularidade das infraestructuras nin as competencias de cada administración, así o recolle tanto a memoria xustificativa como informes de Secretaría de Intervención, que entendemos que comprendemos por a falta un pouco de tempo, non? É certo que este convenio achega a seguridade xurídica, porque ven dar continuidade a unha situación que remataba o 31 de xullo de 2026, é dicir, mañá, e evita un baleiro na xestión dun servicio esencial. Tamén deixa claro que Narón non recibe a encomenda de xestión nin asume a dirección técnica das instalacións, que continúa exercendo o Concello de Ferrol baixo a supervisión de Augas de Galicia. Pero, bueno, tamén queremos facer algunhas consideracións, non? En primeiro lugar, seguimos botando en falta un modelo definitivo de xestión supramunicipal. Xa no convenio de 2014 se falaba da creación dunha entidade común para a xestión integral destas infraestructuras. 12 anos despois seguimos funcionando mediante convenios temporais e solucións transitorias. Pensamos que é o momento de avanzar cara a un sistema máis estable e definitivo. En segundo lugar, valoramos positivamente que neste texto se incorporen garantías para o Concello de Narón. O convenio deixa expresamente establecido que non crea novas obrigas económicas, distintas das que xa previstas no convenio bilateral con Ferrol, e que calquera reclamación económica deberá estar perfectamente identificada, xustificada e sin duplicidades. Tamén limita a responsabilidade de Narón aos danos que poida ser directamente imputables á súa rede municipal, excluindo investimentos estruturais, reformas ou custes alleos á súa competencia. Ese é un aspecto que consideramos importante e que achega maior seguridade ao noso concello. Agora ben, tamén pensamos que este convenio debe servir para abrir un debate máis amplo. Entendemos que as infraestructuras son titularidade estatal, Augas de Galicia exerce as funcións de inspección e control, Ferrol asume a xestión material e Narón participa como concello usuario. Con este escenario é imprescindible que exista unha verdadeira coordinación entre as tres administracións e que, cando sexa necesario acometer investimentos importantes ou reposicións estruturais, non recaia toda a carga económica sobre os concellos.
Por iso, ademais de aprobar este convenio, consideramos necesario que Augas de Galicia lidere a planificación dunha futura destas instalacións, definindo con claridade quen debe asumir as grandes reparacións, as reposicións estruturais e os investimentos que poidan ser necesarios nos próximos anos. En definitiva, entendemos que este convenio era necesario para garantir a continuidade do servicio, como dixen antes, e para regular a situación administrativa, pero tamén creemos que non pode ser un punto final. Debe ser un punto de partida para construir un modelo de xestión máis estable, máis transparente e con maior seguridade financeira para o Concello de Narón. Nos vimos defendendo isto desde hai moito tempo. E considero, porque vou facer só unha única intervención, que o noso voto vai ser a favor, porque entendemos que é beneficioso para o Concello de Narón e, polo tanto, non nos exime máis responsabilidades económicas, pero sí que nos gustaría trasladarlle á alcaldesa para que nesas xuntanzas e cando poida haber esa relación entre as tres administracións que se lle fai unha comenda a Augas de Galicia na elaboración dun plan director do sistema de saneamento de Ferrol Narón que incluya o estado real de todas as infraestructuras, a vida útil restante de cada instalación, as inversións previstas para os próximos 10-15 anos, como dixe antes, quen vai financiar esas obras, porque creo que é importante que se recolla, porque esperemos e desexamos que en todo Estado de Xunta que non recaiga, como está recaendo moitas veces nos propios concellos. Por lo tanto, creo que iso é fundamental. E nós que sí que vamos a estar a favor e vamos a votar a favor deste convenio. Nada máis e moitas gracias. Algún outra intervención? Pasamos entón a votar. Algún voto en contra? Algunha abstención? Votos a favor? Pasamos ao seguinte, que é actividades de control do pleno, de acción de conta de... antes... se está aí, volveu. Tiñamos, antes de pasar ao seguinte punto, unha solicitude para falar no pleno, en este caso José Antonio Pereira do Campo, que se lle... Mire, espera un momentinho que lle van a chegar un micro para que se lle escoite mellor. Yo, José Antonio Pereira do Campo, con DNI 32604-881, N con domicilio en Camiño do Prado Pequeno, número 106, sedes Narón, compadezco y expongo que enfrente a la vivienda en la que resido hay una finca que lleva varios años sin ser desbrozada su maleza y que después de haber hablado con su propietaria me comentó que no tenía pensado volver a limpiarla, porque el año pasado, en fecha 11 de junio de 2025, presenté mi primer escrito solicitando la limpieza de dicha finca, con referencia catastral 15055 A522 0158540 AO. A los 3 meses presenté un segundo escrito solicitando lo mismo y transcurrido 4 meses más, un tercero, obteniendo en todos ellos la callada por respuesta. Y la finca día de hoy, transcurridos ya un año, con 1 mes y 19 días, sigue sin ser limpiada. En mi cuarta solicitud presento una queja en la Xunta de Galicia por creer que podía encontrarme en un estado de indefensión, ante un caso de prevaricación administrativa por omisión, creyendo que Medio Ambiente del Ayuntamiento de Narón tenía conocimientos suficientes como para hacer cumplir la Ley 3/2007 del 9 de abril, la cual, entre otras cosas, dice que habiendo una vivienda en las proximidades, los ayuntamientos de la comunidad están obligados a cumplir con el mandato de la Ley Autonómica de Prevención de Incendios Forestales y exigir la limpieza de las fincas a los propietarios de las mismas y en su defecto, de ser necesario asumir el propio ayuntamiento la ejecución subsidiaria de dicha obligación. Transcurrido un tiempo prudencial, me pongo en contacto telefónico con la Xunta de Galicia y me informan de que mi queja fue transferida al Ayuntamiento de Narón, puesto que ahora todo lo que se refiere a prevención de incendios forestales es competencia en su totalidad de los ayuntamientos. Pero como no hay mal que por bien no venga, me comunican que el día 28 de abril de 2026, es decir, 12 días después de haber enviado yo mi queja al ayuntamiento, mi queja a la Xunta, el ayuntamiento les había contestado a su petición.
De forma presencial me desplazo a las oficinas de la Xunta de Galicia en Monelos, a Coruña, para la obtención de dicho escrito que me fue entregado y tengo en mi poder. Aprovechando para leerlo, dice lo siguiente: en relación coa súa petición, infórmolle que esta administración está realizando averiguaciones sobre la titularidad de la parcela por non estar o catastro actualizado y firmado por la señora alcaldesa. Leído lo anterior, aprovecho para contarle a la funcionaria de la Xunta que me atendió que no estoy de acuerdo con dicha contestación, dado que esas fincas, después de haber estado en concentración parcelaria, fueron entregadas en el año 2003 a todos los propietarios y que conocía personalmente a su propietaria, pues fuimos compañeros en la actividad de yoga en el local social de Sedes y que conozco su nombre y apellidos y también su domicilio. Al mismo tiempo le comenté que dicha finca podía haber cambiado de titular, pues la propietaria había comentado que se iba a deshacer de ella y se le iba a ceder a su sobrino. Buscado la finca por la funcionaria a través de referencia catastral, en efecto, aparece el nombre, apellidos y dirección del nuevo propietario. Y es una pena porque tenía curiosidad por saber quién era el actual propietario, pero en aplicación de la Ley de Protección de Datos me dijo que no podía darme esa información, aunque me contó que cabía la posibilidad de hacer un escrito al Ayuntamiento de Narón alegando que el propietario estaba totalmente identificado y esperar a ver qué contestaban. Dicho todo esto, lo que tengo claro es que hay una discrepancia entre la contestación del Ayuntamiento y la realidad, teniendo en cuenta que el propietario de dicha parcela está identificado. El día 1 de este mes y de este año presento en el registro de este Ayuntamiento la 5ª petición de desbroce de la mencionada parcela y que a día de hoy, 30 de junio de 2026, continúa en la misma situación, sin ser desbrozada, como ya comenté antes, lo repito para que quede constancia. Expuesto todo lo anterior, quiero terminar con una pregunta formulada al concejal de Medio Ambiente, tal como me recomendaron en la Xunta. Estando el propietario identificado, ¿cuál es el motivo que usted pueda tener para que dicha finca no se limpie? Y estoy muy interesado en saber si usted va a tomar las medidas oportunas con carácter de urgencias para dar la orden de ejecución de dicho desbroce. Si el concejal de Medio Ambiente me quiere contestar. Bien. ¿Quieres contestar? Bueno, bons días. Con respecto á pregunta que me fai, mirarei o expediente. Me parece raro que se conoce o propietario, se está identificado, que non se haya feito o requerimiento oportuno. Bueno, pues entonces se está identificado, non entendo. Pues se está identificado, non se preocupe que se vai a resolver. Se está identificado. Vale, moitas gracias. O seguinte punto, que é actividades do control do pleno, rogos e preguntas. Non sei se queren formular algún rogo ou algunha pregunta. Sí, hola. Sí, co 21 de maio fixemos un rexistro a respecto dos, por escrito, a respecto de que se nos pasase información dos gastos que lle supón o Concello de Narón pola festa do marisco da Cofraría Barallobre. Ainda non tivemos resposta por escrito, entonces pedímolo aquí porque se nos fai estranho, a verdade. Logo, por outra banda, decir un pouco con un rogo que fixo a miña compañeira no pleno anterior sobre o servizo de axuda no fogar. Están nos chegando queixas de usuarias e usuarios de que se está volvendo a cambiar moito a persoa que atenden as persoas usuarias e, por unha banda, hai unha parte do contrato que se fala de aumentar as horas das traballadoras fixas que de momento non se está cumplindo. Creemos que eso podería axudar a que as queixas das persoas usuarias fosen a menos porque terían máis garantía de que lles atendera sempre a mesma traballadora do SAF. E pola outra,
maneira unha reflexión que é a respecto da feira medieval. Temos a pregunta de como se fai esa contratación desta feira medieval, que non discutimos que sexa un éxito, que se fai cunha empresa que non é do país, que fainas aquí, fainas en Leganés, fainas en moitísimos sitios, donde cando lle fan entrevistas, e isto se pode ver en entrevistas da SER, dicen que preguntanlle en galego e dixo que, por favor, que non entendían. Eu creo que na Idade Media en Galiza a xente galego falaba en todos os ámbitos, e máis a día de hoxe a maioría dos galegos e galegas aprecian a lingua propia, falen o que falen, e creo que se debería tamén de ter en conta iso. E se nunca se chegou, a pregunta é se nunca se chegou a valorar por parte do Concello, tendo en conta que a feira medieval, se que se ve que teña éxito, que se traballe con artesáns da artesanía de Galiza ou con artesáns autóctonos, con persoas, e que se promova o emprego local, e os locais que sí que poderían facer ese traballo, ou traballar a feira de outra maneira que unha empresa que ven aquí, instala todo, ou fan outro día outra empresa as festas das hamburguesas, e ese é o modus operandi que vai a ser a futuro. Grazas. Algúna outra máis? Gonzalo. Es una pregunta y un ruego. Pregunta es sobre las obras del local social de Gándara. El Grupo Municipal del Partido Popular realizó una visita al local social de Gándara con el objetivo de ver cuál es el estado de ejecución de dichas obras, y hemos observado numerosas deficiencias en la realización de las mismas, por no perder la costumbre. Es muy importante para los vecinos que se solucionen dichas deficiencias y las zonas inacabadas que se acaben en dicho local. También aprovechamos para decirles que si ustedes no se ven capacitados pues para acabar las obras, no se preocupen, que las acabaremos nosotros. Espero no aburrirla comentándole algunas de estas deficiencias, como me dio la sensación de haberlo hecho en la Comisión de Obras al señor Ramos en la última Comisión de Obras, cuando hablamos de la humanización, las deficiencias de la humanización entre el río Inxerto, Avenida de Santicía, Rúa Reyes Católicos, Francisco Pizarro, Cristóbal Colón e outras. Por iso, quero que, por favor, me atenda ben. Pasamos a hablar de las deficiencias encontradas. Puerta de entrada. La puerta de entrada no se puede cerrar. Y aparte, que se sepa, a nadie se le ha facilitado llaves de la misma, con lo cual queda esa puerta abierta a la calle y solamente se puede cerrar la verja. Puerta de la escalera. Solo abre al 50%. Puerta de la galería. No se puede cerrar. Puerta del local de la asociación Bebeta. Ni cierra ni abre. Simplemente no existe. Almacén. Lo mismo, sin puerta. Zona de juegos de los niños, llena de trastos con peligro de poderse lastimar los niños. Faltan zócalos y los que están puestos están sin frisar por arriba. Llama la atención también que en una obra nueva llevar la corriente por una pared a través de una canaleta plástica. Eso yo nunca lo vi en mi vida. Levantar una pared y después pasar una canaleta plástica. No se puede cerrar la verja del ambigú, porque han dejado inutilizado el mecanismo de cierre. A la sala interior se le han quitado los extractores del aire y no se repusieron, con lo cual, aparte de que está sin ventana, está sin extracción y la transforma en una sala antihigiénica. Y parece mentira que no nos acordemos de lo que ha sufrido esta sociedad aún no hace tanto. Pregunta: ¿cuál es el motivo de estas deficiencias y cuándo se piensan acabar dichas obras? Y por favor, se lo pido por favor, no utilice el comodín de que todo va a quedar solucionado cuando se acaben las obras, patatín, patatán, porque eso ya lo hemos visto en otras oportunidades y no es verdad. El ruego. El otro tema
se corresponde a un escrito enviado por registro el 20 de julio, del cual no hemos recibido ninguna contestación. Leo el escrito, son dos preguntas cortas. Como é o sistema de acceso para a solicitude de prazas na pía terapéutica? Cal é o proceso de seguimento da lista espera para as devanditas plazas? Le rogamos que nos conteste por escrito lo antes posible a las preguntas solicitadas. ¿Alguna otra pregunta? Sí. Salvación. Bos días a todos. A primeira pregunta que teño é o 23 de xullo solicitamos por rexistro un informe de análisis por intoxicación no Centro Manuela Pérez Sequeiros. Non sei cando se nos vai entregar ese informe, é a miña pregunta. E despois teño, pode chamar rogo se quere, e con relación a todo o que se falou neste pleno sobre a piscina do Couto. A nos alégranos de que a piscina do Couto funcione ben e que sexa un éxito. O que nos parece moi grave é que as palabras que mencionou a alcaldesa neste pleno, de que nos alegraríamos de que ali pasase unha desgracia. Eso sí que é penoso, que pense iso e que non lo diga. Igual é que pensa o ladrón que todos son da súa condición. Vale. Entonces, nosotros estamos nun pleno ordinario donde o que se ven a facer a este pleno é debatir as propostas para mellorar as condicións do pobo de Narón. É por iso que ante as deficiencias que nosotros vemos na piscina, creemos que a nosa responsabilidade decilas. Como as decimos? A través de mocións. O ideal, claro que sería que despois de máis de 3 anos dunha piscina que se iba a abrir, que non se iba a abrir, máis de 1 millón ou case 1 millón de euros invertidos, o ideal sería que se abrira con todas as comodidades, cumprindo toda a normativa, pero non é así. E sinto moito que o que lles decimos lles parezca mal e que lles parece mal todo porque se poñen á defensiva de todo. Entonces, eu entendo que ahora mismo están como neno con xoguete novo. É normal, é normal. Por fin temos piscina no Couto, é normal. Pero baixen á realidade e traten de ver o que hai. E, sobre todo, traten de ver que precisamente este Concello non fai as cousas perfectas. Mais ben todo o contrario. Estamos pleno tras pleno aquí propoñendo ou dicindo deficiencias. Entonces, non se trata, nosotros non estamos aquí nin dicindo nada da piscina do Couto por fastidialos, ni moito menos. É porque non vemos ben e queremos que este ben. Pero parece que molesta, parece que se poñen á defensiva. Sinto moito porque é sempre deficiencias. Nada máis, moitas gracias. ¿Alguna outra? Sí. Buenos días a todos, a todas. Gracias, señora alcaldesa. Van a ser 4 preguntas sobre un mismo tema y 2 ruegos. Mis preguntas van en referencia a un tema tratado en la Comisión Informativa de Obras de este mes de julio y junio, y ante la respuesta dada por el señor presidente nos surgen una serie de dudas que necesitamos nos conteste. Para ponerlo en contexto, en referencia a las preguntas que le voy a hacer, primero, la Ley 3/2007, 9 de abril de Prevención y Defensa contra los Incendios Forestales de Galicia establece en su artículo 7 que es competencia propia, directa y irrenunciable de las entidades locales la gestión de las redes secundarias de fajas de gestión de la biomasa de ámbito municipal, así como la ordenación y ejecución subsidiaria de las obligaciones de limpieza incumplidas por los particulares. Segundo, que este ayuntamiento ha manifestado en reiteradas ocasiones no haberse adherido al convenio de colaboración firmado entre la Xunta de Galicia y la empresa pública SEAGA, alegando la falta de transferencias económicas directas o incremento de cargas de gestión para los servicios técnicos municipales. Tercero,
que si bien la adhesión a dicho convenio tiene carácter voluntario para las entidades locales, la asunción de las competencias y la obligación de velar por la seguridad de la interfaz urbano-forestal mediante la inspección, notificación y la ejecución subsidiaria material de la limpieza de biomasa es una obligación legal, directa, impositiva para este municipio. La no adhesión a las vías de cooperación técnica autonómica no exime a esta administración local del cumplimiento estricto de la ley. Por todo lo expuesto, le solicito que me conteste las siguientes preguntas. Primera, acreditación de medios alternativos. Habiendo declinado este ayuntamiento el auxilio técnico informático, plataforma Xesbio 2 y la capacidad ejecutiva material subsidiaria que la Xunta de Galicia pone a su disposición a través del SEAGA, ¿con qué medios técnicos, humanos y presupuestarios propios está ejecutando este ayuntamiento sus competencias obligatorias de inspección y ejecución subsidiaria en las fajas secundarias reguladas en el artículo 22 de la Ley 3/2007. Es decir, explíqueme qué programa informático personal usan para localizar parcelas, cruzar datos catastrales y notificar las limpiezas por su cuenta. Segundo, ¿qué procedimientos ejecutados? ¿Cuántos expedientes de apercibimiento y cuántas órdenes de ejecución subsidiaria ha iniciado y completado este ayuntamiento con medios propios durante el último ejercicio presupuestario en el término municipal? Tercera pregunta. Perjuicio a los administrados. ¿Qué alternativa de gestión pública o bonificada ofrece este ayuntamiento a las personas propietarias de parcelas para facilitar el cumplimiento de la gestión de la biomasa? Dado que al no suscribir el convenio autonómico se priva a los vecinos de este municipio de acogerse a la tarifa pública reducida de mantenimiento contemplada en el anexo 2 de citado convenio. Y cuarta pregunta. Ante el inminente riesgo de incendios y la falta de adhesión al Sistema Público Autonómico de Gestión de Biomasa, ¿quién asume la responsabilidad administrativa y patrimonial subsidiaria en caso de que un incendio forestal afecte a los núcleos de población por falta de ejecución de las fajas secundarias de protección? Teniendo en cuenta las manifestaciones realizadas por el señor presidente en la Comisión Informativa de Obras, en las que se justificó la no adhesión al convenio en base a la falta de compensaciones económicas y de personal asignado, entonces es que lo están gestionando de forma autónoma y directa ustedes, por lo que están obligados a aportarnos lo que son cifras concretas de inspecciones, apercibimientos y ejecuciones subsidiarias realizadas con personal y presupuestos estrictamente municipales. Es decir, contestarnos a las 4 preguntas que realicé. De lo contrario, estamos admitiendo lo que es un incumplimiento explícito de competencias legales en prevención de incendios, según artículos 7 y 22 de la Ley 3/2007. Esas serían las 4 preguntas que giran en torno a ese tema. Y después tengo 2 ruegos. Por quejas de los vecinos de la urbanización del Couto y tras visitar la misma, observamos lo que es la existencia de maleza y arbolado sin rozar en la zona comprendida entre la vía de acceso de la FE11 y dicha urbanización. Por la proximidad, no cumple con lo establecido en la Ley 3/2007 de Prevención y Defensa contra Incendios Forestales de Galicia. Entonces, rogamos que se limpie o, en caso de no ser competencia municipal, que lo pongan en conocimiento de la administración correspondiente y exijan la limpieza de dicha zona. Y también en la urbanización del Couto, entre esta y la vía del tren, existe maleza que alcanza unas dimensiones considerables por falta de limpieza. Ante la situación de peligro y emergencia en caso de incendio, rogamos que se ponga en conocimiento de ADIF la necesidad inmediata de rozar y limpiar estas zonas. Muchas gracias, señora alcaldesa. ¿Alguna otra pregunta, Germán? Gracias, señora alcaldesa. Rogos. No cruzamento das rúas Ferro Couselo e o Camiño da Torre existía un paso de peóns. No novo pintado da rúa, o devandito paso non se pintou e agora cambiaron os contenores de lado da rúa e os veciños da rúa Ferro Couselo teñen que desplazarse ata o cruzamento da rúa San Carlos para cruzar por un paso de peóns. Rogamos que se pinte de novo o devandito paso de peóns. Outro rogo. Temos queixas de veciños de distintos barrios de Narón que se queixan da falta de civismo dos donos de algúns cas que non recollen as disposicións dos mesmos. Entonces, rogaríamos que especialmente nos parques infantís, que se coloquen cartéis para que con letreiros informativos donde se lles pida que recollan as deposicións das súas mascotas, especialmente na Praza Irmán Freire e tamén na zona verde da Rúa Santa Tegra, porque, non hai letreiros e incluso creo que deberíamos facer unha campaña
pois recordándolle a xente que ten a obriga de recoller as disposicións das súas mascotas, porque ao final a veces temos que ir esquivando determinadas zonas e creo que sería importante pois, que o Concello tomara conciencia deste e o fixera. Outro rogo. Na Comisión de Obras, como ben comentou o compañeiro Gonzalo, o presidente pideunos que presentara por rexistro un documento que levamos sobre a solicitud da inspección técnica da corrección das deficiencias detectadas nas obras de humanización entre o río Inxerto e a avenida Santa Icía. Ese documento presentouse, se non me equivoco, o 20 de xullo e a fecha de hoxe non temos contestación e, polo tanto, suxerimoslles que, por non prolongar moito o rogo porque podería para un largo tempo, suxerimos que nos contesten e que, por favor, os puntos que solicitamos que se cumpran, porque creo que é imprescindible que aquí estamos falando de que, sí, de que se poñen de mal humor porque lles damos queixas das obras que se fan mal e é que unha tras outra, non podemos calarnos, porque ademais os veciños nos chegan continuamente con problemática e nos gusta ir ao terreo, á zoa e comprobar efectivamente que o que dicen os veciños é certo. E nesta obra que se está facendo entre o Inxerto e a avenida Santa Icía, pois tanto nas Reyes Católicas como na Francisco Pizarro como na Cristóbal Valcolón, hai determinadas deficiencias que son moi importantes e que consideramos que antes de que se recepcione esa obra deberían de solventarse. Por lo tanto, pedimos unha serie de puntos, esperemos que se cumpra e que nos avisen para podernos comprobalo e asistir a ese encontro que pedimos aquí. Creo que é fundamental e non podemos seguir mirando para outro lado como están facendo, porque ao final non hai tanto tempo que levamos 2 anos co tema do Carabuchal, que por fin asfaltaron o Carabuchal e se deixamos pasar o día e recepcionamos as obras despois, claro que as empresas se esquivan ou se excusan en determinadas cuestións que ao mellor é como dice vostede moitas veces que é difícil pois reclamarlles e conseguir que reparen esas deficiencias. Por lo tanto, temos que facelo antes de que se recepcionen esas obras e a clave está aí. E despois pasamos dos rogos, voulle nas preguntas, aunque vai ser rogo, para ser breve, para non nos prolongarnos moito. Nos solicitamos cousas por rexistro, hai días, e o que falamos da piscina, que xa do debate yo dixe, entonces, oye, se non nos pode entregar, comuníquenos, que subamos nos a velas aos departamentos, que non temos inconveniente ningún. Nos subimos a velas e se temos que facer fotocopia non permiten, facemos e tamén o podemos facer diante dun técnico que non temos inconveniente ningún. Por lo tanto, suxerimoslle que sedo posible que nos transmitan, que nos envíen esa documentación ou que nos comuniquen como podemos acceder a esa documentación. Nada máis e moitas gracias. Por este último do seu rogo xa lle expliquei, en este caso hai varias persoas de baixa, vacacións, e se considera algo que fale en este caso con a alcaldía directamente, como xa lle dixen, en este caso con Marta, se algo lle surxe máis que outras cousas. El agora mesmo ten un volumen demasiado alto que pode atender e, de feito, se considera algo, fala con ela e eu autorizo sin problema ningún a que suba ao departamento correspondente a que lle entregue a documentación que considere. O que decía de Reyes Católicos, non nos enfadamos sempre que sexa algo constructivo. Eu dixe moitas veces, quen quere máis que nosotros que as obras queden perfectas no minuto 1? Nos, é dicir, que non existe ninguna persoa. Entón, cando unha obra non se executa ben ou hai algo que hai que modificar, lóxicamente, para eso está a dirección de obra, para facer ese chamamento á empresa que o execute ben, que foi o caso do Carabuchal, e vostede o sabe, se lle incautou en este caso a garantía, porque non estivo executada ben, e con ese diñeiro, logo, con ese que vai ás arcas comuns, se fai en este caso para se mete en outro paquete facer ese aglomerado, pero non hai outra maneira de facelo, é dicir, se eles non corrixen eso, incautamos ese diñeiro, e ese leva un proceso de adjudicación, que nos mete na noite, é así, pero non hai outra maneira de facelo. E eu encantada da vida de que todas as obras quedaran ben ao inicio. E non é por falta de supervisión, porque xa se estaba vendo que quedaba mal e xa se lles avisaba do que tiñan que correxir e non o fixeron. Con respecto a isto, o tema dos Reyes Católicos. Esa obra non está recepcionada. Ainda estivemos esta semana con dirección de obra ali, supervisando dende arriba a baixo todas as cousas que teñen que quedar ben. E así se lle vai a facer ese requerimento á empresa
para que son eles os que teñen que executala. E, lóxicamente, non se vai a recepcionar, nin se vai a pagar a última certificación e igual nos temos que quedar en este caso coa garantía. É dicir, aínda hai os poucos medios que hai para correxir, están aí e os vamos a utilizar. Que decía este robo, si solo por mencionar un, nos encantaría que eses cartéis que se colocan nos parques non duraran minutos, porque é así, é dicir, eu teño fotos, non de agora, teria que buscar de aí atrás, donde se colocaba e a media hora non había cartel. Entón, é o civismo das propias persoas, e podemos facer, eu creo, e non é por non facer unha campaña máis, eu creo que todos os donos desas mascotas saben que teñen que facer esa recollida. Mira, o que decía en este caso Nuria, os robos non son da nosa administración, pero facemos esa comunicación ás distintas. As outras 4 preguntas, prefiro responderchas por escrito. Evidentemente, deronche unha contestación, este caso, na comisión, así me consta, porque me dixeron, pero todo o que me pides de cantas hai, cantas enumeraron, cantas faceron, non teño estes datos aquí, entón fago esa resposta por escrito. O que decía, en este caso, da 23 de xullo, cando se nos entrega algo que pediron o 23 de xuño, pois é o mesmo en este caso que decimos en esta situación, agora non mesmo non máis ideal, pero se algunha cousa lles corre prisa, que se fa. Con respecto da piscina do Couto, a verdade é que nin vou opinar, é dicir, escoitar, non de verdade, escoitar determinadas cousas que se poñen en riba de nós, de que somos uns inconscientes, de que abrimos de tal, é dicir, realmente eso alguén estivo ali, viron, porque pedín agora unha foto de como estaba a cadeira. A mí que me perdonen, si sinceramente si está mal colocada. E creo que Fixo na súa intervención falaba de electricidade, uns cables de electricidade, esa cadeira non funciona con electricidade, funciona con presión de auga, non hai nada eléctrico ali. Claro, entón, é dicir, ese alarmismo, esa serie de cousas sobre esta piscina, de verdade, eu digo a vostede e ao resto, se en algún momento, non somos uns inconscientes, punto número 1. Segundo, isto está supervisado técnicamente. E terceiro, que o dixen antes, somos as máis interesadas en que as cousas que se fagan queden ben, pero non sempre depende de nós, créame, porque senón non dependería. Non sei que lle mandaron unha foto puntual de cando se estaba colocando algo, non o sei, pero aí non hai electricidade, quero dicir, non o digo eu, está ali para ver, está ali para ver. E vostede, se vostede cando fixeron algunha obra, só unha cousa, se vostede cando se estaba executando a obra, alguén ali fixo unha foto e lle trasladou, eu non o sei, pode ser. Agora, esa silla non ten electricidade, non está, non hai nada. Bueno, enséñeme o que queira, quero dicir, é así. E non é algo que eu lle diga, que me teña que creer a min. Non hai nada que me teña que creer a min. Ese informe que pediu non hai problema, que se achegará e con moitísimo gusto. E digo, se hai algunha cousa que sea susceptible de mellora, lóxicamente, nós non facemos todas as cousas perfectas, xa nos gustaría, evidentemente non é así. E todo sempre mellorable. De eso a que sexamos uns inconscientes e que fagamos e que esos titulares de non abrimos para toda a xente, esa que decían antes, é unha xusticia social de non sei que dis, en serio, pero alguén estivo ali en esa piscina e veu o que ali hai. Con respecto ao tema do local social de Gándara, pasa o mesmo, é dicir, en este caso non está recepcionado e me gustaría que estivese canto antes, e eso del motivo de las obras patatín patatán que vostede decía, non vou entrar en esa provocación. Olaya, o do 21 de maio, volvo a decirlle en este caso a Marta, é dicir, que se entregue esa información, debe de estar aí toda xunta, porque sí que sei que ten demasiado para entregar e que non dá feito. Con respecto ao rogo dos servicios de axuda no fogar e cambio das persoas usuarias, bueno, en este caso me consta que María tivo outra reunión con, este caso, coa responsable da empresa, que teñen prevista outra axendada xa para setembro, que agora mesmo non hai posibilidade de tela por vacacións de algún persoal, sí que se lle reclamou, se lle fixo. Que pasa agora mesmo? Hai vacacións do persoal,
É dicir, que se atenda a mesma traballadora, as familias que tal, eso solo por esta situación desas vacacións xa é máis difícil. E as horas para traballar me consta que se lle fixo ese ofrecimento, que pasa? Esas horas son maioritariamente nos fines de semana, que non há máis necesidade, e donde poden encaixar co horario que xa teñen as propias traballadoras. E iso é algo que non está a funcionar porque non queren, e eu podo tamén entendelo. O que decías claro, unha reflexión que facías da feira medieval. Claro, hai distintos eventos nos que procuramos que sexan diferentes, é dicir, os nosos eventos propios, como é o caso, en este caso, o que organizamos Pena Molexa, o Festival de Zanxao, a Esfolla, pretendemos e seguimos buscando, en este caso, artesanos autóctonos e facendo todo eso que ben decías. Claro, hai outros eventos que nosotros o que facemos, como das hamburguesas, son unha colaboración mínima e que veñen de fora, pero son eventos diferentes, os propios organizados por nós e os outros que veñen, en este caso, como decía, e tamén o mercado medieval, que a colaboración é mínima e eles levan o montante, o grande do montante. E creo que non me queda nada. Bo día e feliz verán. Grazas.